Pois vamos a comezar. Comezamos pedindo primeiro a Lara que faga unha tirada de persuasión para ver se os prezos lle rebaixaron un mínimo ou a ela foronlle todos os pesos dos impostos e dos vellos chismosos intentando sablarlle os cartos e os ouros para que lle deran un bo cabalo de tiro. Persuasión, Lara. Persuasión. Oh non, xa fracasei, ainda non empecei. Pero isto está fora da pantalla, non, déixame poñelo fora da pantalla, que me é máis cómodo. E vou crear outro cabalo de tiro. Oh, non persuadín nada. Non pasa nada, é dicir, ao mellor que che podería salir a 50 euros saleche a 75, vale. Tocouche cos impostos. Non, 75 xa son máis caros. Efectivamente, polo tanto, vaste descontar os 75 euros e vas a seguir unha ruta. Vale, unha ruta que leva moito tempo sen utilizarse, sen empregarse. Eles xa o viviron nas súas carnes. A medida que ti vayas comendo polo camiño, vas a toparte como moveron como as rodas dese carro que foi pasando durante as horas. E xa te digo, é unha viaxe. Eles son mellor para chegar a Teixeiro son 5 horas. Ti creo que vas un pouco máis rápido por simplemente ir no cabalo de tiro ti sola. Vale, máis ou menos as contas que teño feito. E vamos a decir que chegas xusto despois de que eles acaben esta escena interactuando cos cadáveres e cos cousas. Ese é o único que che pido. Vale, a ver, son 5 minutos tal. Por lo tanto, vamos a rememorar o último que pasou na escena que temos diante. Se ben vos recordo, o último día vos xa sabíades que había unha emboscada. Xa estabades preparadísimos. Joder, é tanto que sí. Que o noso bo queridísimo Blacalaos colleu entre a súa carreta estando invisible, dixo: ese man é o claro líder desta escaramuza. E claramente non podemos contra eles. Non se poderían, eran 2 guargos, polo menos 8 goblins e un hobgoblin que iba armado hasta as trancas. E tanto que iba armado porque un tiro dese arco longo creo que lle deu a un dos vosos compañeros, a Rowan, ni máis ni menos, e doeulle. Entón el, moi listo como un allo, colleu e dixo: botoulle suxerencia esa, o sugestión, suxerencia nin de coña, sugestión. E ali foi o Hobgoblin, o que bichides é que o Hobgoblin deu a orden de irse para atrás. Eso non evitou que o guargo comera o cabalo que había adiante, nin que o pobre Melón morrera. Un dos guardas. É duro, pero Melón morre. E agora o único guarda que tedes aí é a Lambón, que vai a ter que darlle o pésame á familia de Melón. Pero Lambón é imbécil. Non, ese era Melón. Ese era o Melón. Lambón simplemente era o home calado. Triste. Ele non quería coller este choio, pero pasille falta os cartos. E agora vivo as consecuencias. É duro, pero estades aí. Rapaces, non matachedes a ningunha criatura. Fóronse por unha orden que deu. Non sabedes canto tempo. Bueno, Martín, eu entendo que estás mantendo a concentración, a fin de contas, claro. E van a manter o máximo posible para que non volvan todos os joder. 8 horas. Pois, rapaces, tedes 8 horas para evitar que vos veñan aquí de volta. Eu creo que marxe da bondo. A menos que Martín se lleva a concentración por algún extraño por vir. Tendríamos máis de 8 horas, porque desde paso que se van tendrán tamén que facer outra. Claro, teñen que volver. Eso é certo. E os guargos ainda corren bastante. E a saber onde os guargos matamos fácil. Ben, agora ben. Vedes a Melón no chan, como esas flechas lle atravesan o corpo, o cabalo de tiro aí tirado, feito trizas, vale? Porque os guargos teñen uns colmillos moi afilados, duros, e o cabalo sufriu, non? Polo tanto, Melón morreu, e Lambón ten medo de acercarse ao cadáver, pero divos que el levaba a carta de Liander, el non pode facelo. Lambón non pode facer eso. El non era o suficientemente parvo como para darlle as cousas á xente de Teixeiro. Ala, quito ya fucking ghost. Claro, porque como
claramente Brocan estaba desde as alturas, desde enriba desa carreta de donde levabades a todos os maleantes. O bo é que despois de que fixera Blackalabos, Sambalet non abriu máis a boca. Parece que confía moito en que o iades liberar. Vale. Simplemente vas a lootear o seu corpo todo o que teña útil ou vas a coller o importante para a misión? Todo útil. Todo útil. E agora digoche outra pregunta. O da misión paso a ti solo ou paso yo todos os compañeiros por Discord? Porque isto é... Deixo Na misión, estilo... o papel. Sí. Pásame a min. O sea, yo era despois el que dijo que queira ou que non lo enseñe. En efecto. Pues Por certo, Quique, Dime. aquí pon que teño 956 puntos de 900 no nivel 2. Non subistes ao nivel 3. Dios. Si non entrei, Mal. Non entrei. Mentras debería Martín de lee. ter 1289 puntos de experiencia en todo caso para Texto de terche PDF. todo posto. pero onde Vale. fago a subida? Na túa personaxe, non podes velo Non vexo onde é. arriba á dereita onde tes o icono do macaquiño. E que? Esto ten clave ou é... Non sabes? O sea, Sí, dijo, non literalmente vayas- Blackalabos colle e ve eso. Non Un está galimatías. corrupto, refiérome. Non está corrupto. Vale, Está vale. feito aposta. Por eso te digo, ao mellor se che pasado por aí. Eso dixo na túa man, pero non está corrupto. O texto está tal cual. E Lara, pois se vas a icona do muñequiño dos actores, debería de aparecerte unha carpeta que hai xogadores e aí apareces ti. Se te lle das un clic Pero- esquerdo, na túa ficha hai un botón parpadeando a unha flechiña para No. arriba. Non hai ningún botón que parpadee. Sí. Espera un momento. Vale. Mira, acabo de pasar Ai. unha captura por Discord polo canal de Xeral. Arriba, na túa ficha, non? Ves que aparece o nome, Valdigo. Cleric 2, e á dereita onde aparece o número do... Non me sae esa flecha. No? Eu maldigo os meus compatriotas do Isekai. Mira, mando a miña captura. Sí. Estás toda a experiencia. Pasa dos Sí, sí que ten, Sí. sí que ten, porque mirad aí na tal. Mira, a mí saeme así. A ver, Huevón, tío. a ver. Ah, vale. E como imos facer co puto cabalo, eu? Arriba á esquerda tes, na miña captura, arriba de toda a esquerda tes unha chave. Sí, tamén, pero tampouco me sae. Tampouco che sae. Hostia, pois deixasme a probar. Xa probei antes, por eso te estou preguntando, porque como non me sae nada. Non terá dereito sobre a ficha. Ten. Tampouco estou vendo nada na pantalla, vexo todo negro. Permisitos e todo eso. Está todo bien. Agora, Agora vexo un carro e vexo aí. vale. E se lle das doble clic na túa personaxe, ao mellor te aparece agora. Espera, que vou a pechar a pestaña e volvo a abrila. Sí. Porque é raro, porque eles non lle toquín nada, tes os mesmos Sí, permisos. agora si sale. Vale, era porque non estabas na escena. Ni máis. Ah, Son la un verga melindre. de Quique. Vale. Blackalabos, mentras el Lara vai subindo de nivel, que se vai a solución por onde non apareza. Vale, xa sei o que pon. Non serías tan melindro, non? Non podo. sí, pero... Eso ti como xogador. Non dixo nada. Sabes eso? Ti como xogador podelo saber, por eso fixen así, vale. Pero a idea é que como personaxe non. Vale. Amigos. Compañeros. No. No, esto é compañeros. Saco yo su papel. Vende por aquí. Lara, que fas aquí? Fora. No, estáme votando. El Lara vai se poñer dois Ainda non existes. Non Non está, existes non aí. está. Votoume incluso antes de que chegase. Por non Que poñer vergoña. invisible, xa está. Como No, giro o macaco? En vertical, o sea, vertical, horizontalmente, para que mire para Sí. outro lado. Clic, non sei se podes, clic dereito, debería de haber un... Aí estamos. O sea, non... Fago eu. O sea, non hai unha opción rápida ahora mesmo, non o temos Antes preparado. e dixolle, Lambón, ti non és parte do equipo. Ai, vale, por irme na carreta, perdón. Sigue vigilando. Chavales, vinde aquí. Chavales non. Homens.
Rowan, Broken, a vos estamos falando. Sí, pero que quero decir, mo un macaco. Sí. Eu vou aí, non me... Ahora, joder, aí, listo. Atopei isto. Home. Enseñolles o texto. É que dio texto, que é iso? Displayénolo na cara, Quique, veña. Por favor, Display mestre, Displayeyo. enséñanos. Vale, tédelo algunas. no chan de Cubil de Salmar. É un PDF. Como? Un PDF. PDF? Un PDF. Con que abro un PDF eu aquí? Con un navegador, por exemplo. Sí, con Edge mismamente. E non me romperá, non, mellor abrir con modo seguro. Se non comparto o seu pantalla non hai problema. Non te raiz. Que what the... Isto está ben ou está codificado? Está ben, non Vale, podes ir máis. está codificado, ok. Está Que como abrir con navegador, sabes, choto, pois ao mellor liei Por eso dixen eu tamén de isto non está corrupto. Non, está corrupto nada, amigos. Aquí non hai nada corrupto. Ya. Mucho texto, ¿no? Onde vos entende isto? Pero supoño que tenderás que coller... Non sei, cada X, sabes? Cada tantas letras, pois unha. Pero a pregunta é cada... Ou bueno, ou convertilo. Ou mellor convertilo, sabes? Tens que ir apuntando aí que significa. O que pasa é que non hai ningún espacio, non? Polo que ves. Non hai ningún espacio. Isto é moi gracioso. Simplemente é para que vos como xogadores superades o que é, pero como personaxes non tedes maneira de facelo. Non hai máis. No, claro, é que como... É que con cousa dentro do xogo non podes. Claro. Ou un comprenderíamos ou así serviría. Se che vai decir eu, tedes algún feitizo que vos permita ler? Esa é a cousa. Eu que eu levaba algo. Non sei. Unha pena que non estes aí hasta que acabes de subir de nivel. Xa. Eu... Moi Déjame. educadamente non... Estou non, mirando os dominios. Pero podémolo ler. Sí, como Como xogadores, persona. sí. Como xogadores, Vale, sí. vale. Eu penso que é máis importante ahora mesmo é buscar como os mover o segundo carro sen cabalo e salir de aquí pitando leches. Os vellos... Os nosos ancestros estaban unha habilidade chamada esclavismo para mover cousas moi pesadas. Habilidade. Non pretenderás abrir a saula cos presos. Bueno, Quique, vou a continuar Eu penso que vai ser necesario. as enseñanzas do meu señor e vou coller o dominio. E non seremos capaces de controlar esta xente, Espera. Oi. Sacas a manta, calados. Díjolle, levanto un pouco a manta. Díjolle o bandido. Bandido. Ves Non que debería haber é outro o bandido. man que falaches por el. Non debería haber dous. Hai tres. Hai tres Hai tres bandidos. Hai tres Arre, bandidos. hostia. Un deles E é onde o que salen? atopachedes. Están todos aí moi empechados. O sea, é como jaliña. Si, un é o noso colega. Correcto. Vamos a colega. decir que o Sad Bandit, que é o que está á esquerda, é o vosso colega. Os outros dous, un é o que sacache desde bueno, Sí. outro dos mans de Sambalet, e o outro é o primeiro que mantivechedes con vida cando hubo a explosión, Amigo. que é o Perplexed, vamos a decirlo así. Poñemoslle nomes, non hai problema, se queredes. Pero Sad Bandit faime moita gracia. Si non, Sabandit, Sibandit e Perbandit. A mí me parece increíble. É o Perplexed. Confío en que? Xa está a ler, Dios, non se pode. Confío. Sí, lín a errata que tú estes aí. Que Esto cambia todo. Todo, madre mía, está increíble, Mañemos.
Vale, que faz, Blacalabos? O man parece que te atende o suficiente como para que te responda. Quen destes se parece máis fuerte? A ver, o orco, non? A ver, Si, home, pero o orco non o vamos a Non ver. entendo o que hai aquí. sí. Pobre Matías. Si dis de fuerte, de levar cousas, de cargar, como ben che dixo José, o orco é o que máis. Que pasa? Oh, Dios nuevo. Por que hai aquí bandito? O puto Non sei. Matías, joder. Porque puxenos aí para ver. Matías é o mesmo que os bandidos, non crees que pese que é capaz moito Vale, máis. Pero Rowan. a mellor ten un estado máis adecuado, porque os bandidos estes parece que estuveran magullados, Matías só lle falta o dedo. Como de fuera... Rowan, tira do carro un momento. Como tira? Non vou a levar o carro. Non, pero é para ver canta forza fai necesario para mover o carro. Pois tiro do carro. Hostias. Con toda a xente aí dentro de máis. Canto pesa un carro destos? O suficiente como para que sexa necesario un cabalo de tiro e non calquer tipo de cabalo. Que teño que tirar? Forza, chorando, para mover o suficiente. Forza directamente pura. Atletismo. Atletismo. Sí, sí. Pero aquí o problema non vai a ser o atletismo, O problema é que, aínda que queda pouco viaxe, vas a ter que movelo hasta Teixeiro. Uf, no. Métoche uns exhaustos gordos, se intentas facer. Pero que non o quero que o move el. Quero ver canto costa movelo para ver cantas ves que a personas fan Rowan falta. lle costa moito, tirar del. De feito, xa che digo, ahora porque está intentando mover forza, anclándose demais, move un pouquiño. Por as rodas, Vale, polo e las menos rastas. 2 personas fan falta. Ese pos 3 ainda vai mellor, Ese pos 4, joder, Te descorda suficiente para dar 4 persoas aí. Tranquilo. A ver, veño aquí, vinde aquí, compañeiros. Vou a comentar. Estamos aquí agachados para que non nos escoite. Vamos a decir que si, non fai falta que vos moades moito, home. A ver, eu xa tiña pensado soltar ao bandido Vou quitarme que isto. que lle prometemos sabes? Que lle prometemos baixarlle a condena, pero ainda así o están mandando a Teixeiro a ser ejecutado. Así que eu diría a ese máis ao man que lle cortaron uns dedos, soltanos. Como? E podémoslo usar para... Usámoslos para levar o carro e depois decimos, escaparon. Pero total, eses non importa. A ver. E desfacer con Lambón. Lambón que axude. Verdad. Que opinades? Eu non me opoño a idea, vale, pero quizás nos estamos metendo nun lío un pouco maior. Por? Home, non sei. Queres tirar historia para que che diga que crimen contaría esto, Rowan? Ou ti xa o sabes directamente? Porque ao fin e al cabo és bastante consciente do que dá o reino e os castigos que pode impoñer. Axudar a prisioneiros pode ser un crime non leve, medio. Eso supón uns cuantos días ou meses na cárcere, se vos pillan. A ver, non é que non... A canto estamos aquí de Teixeiro? Do Teixeiro, do sitio. Realmente pouco, se seguiredes cos cabalos, media hora. Poderíamos ir algún de nós a Teixeiro no cabalo que temos a pedir algún? Ou Eso reforzos sería ou así? moi boa idea. Home, pois é unha opción, sabes? Creo que pode ser mellor. Pero esclavismo... Non sei eu, Alejarse podo ir eu. É mo cabalo. Pode ser ti. Xa, claro, a ti xa te conoce. Eu son enano, eu cabalgar non é que se me dea moito.
E ides ir un por medio deste bosque despois do que acaba de pasar. Imagínate. A verlo. Eu creo que é o mellor. Abandonar o carro estaría feo. No, claro, é que abandonar o carro está feo. E o outro é un... É que estando o guardia aí tamén está un pouco feo. Podedes mandar ao garda, se morre. Eu voulle preguntar ao garda. Eu creo que íbamos a preguntar ao garda que é o que faría el. Claro, non sei se hai algún protocolo así. Ves que se acerca Lambón cando chamades. Pois a verdade é que me teño un pouco pillado, porque non contaba con que foran a matar a Melón nin ao cabalo. Eu supoño que cacharía o carro por aí e iría, porque se estuvera o sol, pero non sei. Ou eso, é dicir, ou executaron os mans para que non escapen. Eso, pero dimos así en plan, pero non é como, non é unha idea, non é unha idea, non quero dicir que teñamos que pensar. É que vos aí mirando expectante que digades. A canto está, Teixeiro? Mais ou menos en tempo. Se colléramos o cabalo, pois ao mellor tranquilamente media hora. Se tivéramos os cabalos, que hora é? Ves que o man empeza a mirar o sol. Bueno, estamos nesta curva. Tedes aí un mapa, porque eu era de seguir o camiño. Sei que tardamos unhas 5 horas en chegar para aquí. E non sei cantas levamos. Ambón, ven comigo. Alexémonos aquí. A ver, ven aquí. Es que se acerca aí. Estou preocupado, señor Blacalaos. Eu sinto moito, pero non me esperaba isto e estou moi nervioso, Téñome que perdoar. Canto che van pagar por isto? Non o suficiente. A verdade é que non o suficiente. Dime un número. Creo que eran uns 200 ou 100 e algo. Xa non o sei. Estou moi necesitado de cargos, señor Blacalaos. Digamos que quixera facer algo non moi legal. É unha hipótesis. Canto costaría que miraras por outro lado? Eu fixen un xuramento a unirme a garda, señor Blacalaos. Eu fixen un xuramento, tira presión. Tira presión. É amistoso, con ventaxe. Alt. Sí, al de Advantage. Merda para min. Eu fixen un xuramento, señor Blacalaos. Xa sabes por onde vamos tiros de que estás. Eu vexo o teu xoramento, tranquilo. Eu fixen un xuramento, señor Blacalaos. Pero se eu non o vexo, se eu non estou presente, se ao mellor me feriron con algún veneno neste ataque e quedo cego durante 20 minutos. Quedastes inconsciente, levaste Eu un golpe. inconsciente. Abólleme aquí, se fai falta, eu actúo. Sí, sin problema. Eu actúo. Vale, ven, doi unhas palmadas, tranquilo que coidarei de ti. Vedes, rapaces, vos non sabedes que é o que lle dixo, pero vedes como Lambón se saca o casco e se acerca unha pedra e lle dá un golpe, parecendo que le recibiron unha contusión. Que fai? Pero... Vou aquí, amigos. Falei co guarda. Fagamos o que fagamos, el non vai falar. Pois non sei, preguntade cales son os presos menores Presos menores son Matías e os bandidos. Eso escutará o Sam, vale? Estamos dicindo en baixo. Non estamos gritando, a cal! Sí, Sambale debería ir, sabes?
É como se estades aí na carreta detrás do vosso carro ou dentro. Sí. A ver, entonces, eu diría de sacamos un par de bandidos e poñámonos a mover a carreta. E se sacamos un par de bandidos e os poñemos a empujar? Sí, é o que estou dicindo. Estou dicindo de usar os bandidos para empujar o carro, non para soltalos. Estou de acordo. Pois veña. Quen ten a chave? Lambón, O vai guarda. aquí. E vouche dicir que atopaches cando escañaches en melón. Ah, vale, teño a chave, Claro. Vinde. A ver. Preparademos. No, espera. Ves como Lambón o chamas e digo, eu Sí, atope moi mal despois do golpe que me dá. Vaite tumbar un pouco Eu aí dentro a... Han de ter a que carreta. perdoar, pero vexo as cousas virando, Sí, dor de vale. barriga, e ao mellor apuntaronme cun veleno por aí, e o tío botas Sí, ao chan. ben. Vale, a ver, doulle a chave a Rowan, porque ele é o físicamente máis poderoso. Non quería facer isto, pero... Están todos apetujados, Están todos apretujados. O único é que están apretujados entre eles e non se lle acercan ao orco. Sí, sí. Coño, non podo. Maldita sea. Pois veña, Rowan, abre aí e sácame o par de bandidos para que empuje. Vale, que DJ nesta situación. DJ. Chego como a porta de atrás Ajá. e sinalo os 2 ou 3, non sei cantos me dixeron que íbamos a baixar. 4. 4. Porque son os bandidos Bueno, catro. menores. 4 mellor é pasarse. Ah, Con non 3. Podedes coller a Matías. Mire, poño aí para que os podades ver. Sí. Mira, Matías, sí, fijo. Aí tedes os 4. E Sad Bandit tamén, que é o que temos que liberar. Vale, se tedes 2. Vale. Non tedes físicamente, pero tedes collido 2, o que quero dicir. Vale. Vos os dous. Pa fora. Vale, pois agora me decides vos como facedes isto sin que acabe en caos. De sacar de la manta, decides ya volos. Levantamos a manta e dicimos, vos os dous pa fora. Entón empezas a mirar entre eles. O arco sigue sin facer nada, Samble, que pasou? Que... Acordaste o plan que che dixen? Sí. Vale, pois isto forma parte do plan. Necesitamos a 2 señalo a Matías e máis a outro bandido que estaban pa fora. Mi mal, fin, vou ser libre, di Matías. Xesús, sí, deixenme ir diante. Pois que esa parte deixa os bandidos para atrás. Meu Xesús. Pero non se acerca ao orco. Tenta non achegarse a él. Agora, ben, Rowan, abre a porta. Pola chave na pechadura. Eu miro a la calabos e que me confirme. O que o problema é que tedes o orco diante da porta. Estes Dicimos mans... o orco que se mova. Como te chamas, orco? É racista chamarche pola tua raza. Non ci contesta. Preguntei yo. Sí. Non contesta. Podes te mover para o fondo da carreta. Non che vai dar resposta. Parece que non se quer mover. Yo gusta a idea que lle este molestando. Hai algo que teña... A ver, podía facer algo, Tiráneme pero... os 3 percepción. Xa que estades fijando os ben no arco.
No. Vale. Brogan, ti tamén, Sa. Merda, que puse en C no chat. Puxo C. Uso fe. Abrir Puso C. bicha. Sí. Ui, que Percepción. cerca vexo todo, ahora. Sí, porque cando alguén escribe enfócase, eso podese cambiar nos axustes. Me parece ben, tampouco é moito cambio. Ben, Blacalaus, ti ves que ainda que esta criatura, non, teña ese porte estoico de impasible, de voume manter a pesar do que sexa, velo exhausto. Vese completamente exhausto. Vale, este man está cansado. Pero exhausto, ¿vale? Si tuviéramos que definir un nivel sería bastante exhausto. Sí, 4, ok. A ver. Non se vai mover. Bom. Tentos, se algún corre, pues matámoslo. Non queda outro. Abre a porta. E sácame eses dous. Abro portas a cos dous. Abres la porta. E con pasos calmados, temerosos e moi precavidos, Matías, sendo que ten unha constitución máis forte o que parece que comeu mellor nestes últimos días, intenta sair da xaula con coidado, sen achegarse moito ao orco que ten diante. O problema parece que non reacciona con ningún tipo de agresividade. Ahora ben, un destes bandidos, que era o que non elixichedes, o que non foi ordenado sair, empurra ao noso amigo Sand Bandit e intenta escapar. Vamos a dicir que é o Perplexed, é o man, a persoa que collechedes cando hubo a explosión, sabe que o seu final está máis preto que tarde, e que de aquí vades o van a levar á forca. Entón o man aparta ao Sad Bandit e empurra o orco, pero o orco, a pesar de estar exhausto, agarra-o por o golpe que lle acaba de dar e vedes como lle empeza a apretar o pescozo. Podes ver as venas do orco como se inflan nun lado, parece rabioso por o que acaba de pasar, e o apreta. Ides facer algo? Non, eu non, polo menos. Buscouno. Eu poño a espada no cuello e digo para inmediatamente. Unha mágoa. Ignorache totalmente a criatura, siga apretando cunha forza hercúlea o cuello deste home que se mereceu. E incluso podedes escoitar neses últimos exhalamentos, non? Vou ir. Vai ir pa tumba, pa donde vai Vais ir pa puta tumba, porque neste gordo que o irá está pa Teixeiro. agarrando así con toda a forza, podes ver como as venas do brazo se van hinchando de repente no momento en que intenta mover a man e ti acercas a espada ao seu cuello, pumba, arrómblo por detrás e choca con Sambalet. Non o mata de milagro, pero botolle unha mirada e vai dicir nun idioma que vos non entendedes algo que non entendedes, porque ningún de vos fala orco, verdad? Tarogar. Tarogar. Algo así. E volve a sentarse tranquilo, ignorando a túa espada, Rowan. Entón, tras uns momentos de quietude, Sad Bandit ahora sí, sale sen tocalo moito. E o orco queda aí, quieto. Poño a manta. A ver, vinde pa aquí, vos los dous. Siguen chip, sin ningún problema. Vale.
Pero vamos a estar ceibos. Eu sinto yo Coitade. moito, non volverei a roubar. Perdón, señor enano. Perdón, teñame en conta que xa paguei polos meus crimes, que xa me cortaron os dedos. Pero que non di nada. Pero que non di nada. Vos os dous, escoitádeme. Isto que ides facer? Ides empujar o carro hasta Teixeiro. Morreunos un cabalo. Co? Despois, estades ceibes. Ai, meu Deus, Jesús. Non Meu dixades Deus. nada desto. Por todos os deuses, vamos ser ceibos. Moitas grazas. Mira outra vez a broca. Non. Cala a boca! Golpeoulle así. Puxo. Vale, estou Que? aí. Vaise preparando aí. Sin palabras, a empujar o carro. De maneira moi costosa, empezan a empurrar o carro. Vai vos levar bastante máis tempo. Para calados, hasta que punto non é mellor quitar o cadáver que hai aí ocupando espacios. Sí. E deixa deixar, esa é outra pregunta que iba a facer despois. E deixa deixar o cadáver de melón aí. Os me diredes. Pregúntolles, queredes Non deixar creo o que cadáver? urja levarse o cadáver, podemos avisar simplemente Move a po lado, guardia se fai e... falta... O sea, a guardia que veña despois por él, sabes? Zapateo contra ella, la veña. Por melón. Por melón. Bueno, a ver. Vos los dous. Empurrar o carro, toma. Referiuse a Brocan e a Robo, por si Sí. sabes. Eu dou vos ánimos. Eu non estou moi contento co que acaba de facer o Orco, A ver, eu tampouco. Canto nos pagaban por leválo vivo? É que non nos pagan se está morto. E se sofreu un accidente? Non nos pagan se está morto de calquera Non forma. me estás convencendo. Dijo que non nos pagan se está morto. Pero non che di matalo. Ah, reféreste a que... A ver, que paliza. Queres darlle unha malleira? No, pero ten as mans moi largas, ao mellor sen mans non dá tantos problemas. A ver. Non son eu o que vai a rexeitar o castigo físico. Acaba de quitarlle un condenado á lei, non me parece xusto. O que pasa é que ese tamén estaba intentando escapar. Pero non escapou. Porque o orco o agarrou. Eu entendo. Non... Cando lle destes a orden tuvo que haber soltado o man. E desafiouche. E eso págase cun castigo. Pero o man só van a matar e torturar nun teixeiro. Que máis? Non me convence, Bracalaos. Recordo como veron a todas estas bestias e criaturas por él. A ver, sí, o mellor unha interrogación antes de que... Que estará pasando? Bueno, esta era a miña postura, quero dicir. Quizás é mellor seguir empurrando e chegar canto antes de que volan. Temos 8 horas. Mais, Pois eu poñome a empujar o carro, macho. eu vou a seguir concentrándome. Vale, Brocan, ti tamén ti unes a empurrar o carro, non? A mellor está Hola. muteado o noso amigo José. Ele vai falando media hora. Ou ignorándonos. Eu creo que non, Ah, pois sí, no, pois sí. Debeme mutar cando bebín e non... Mamá desmutei. huevo. Mamá ovo, mamá pinga. Oh, Pero sí, ainda que eu, pa min, penso que seguía sendo mellor idea a de ir buscar a alguén con cabalo. Pero eu non me queixo. E empurro. Si queres, dá a tua opinión, pero véndema. Eu só dixen antes, eu non necesito máis. E máis agora se están os presos fora. Que carai, vamos a... Xa está. Tal. Let's Vas a dixir go. vas a mirar ti a Matías á cara, vas a dixir para dentro outra vez. Eu non o vou facer, Vale, vale. Non lle vou romper as ilusións a Matías unha segunda vez. Despois de que che roubara, de que vos roubara. Eu e vos rompendo as acusara, ilusións a falsamente. Sambale unha segunda e ojalá unha terceira vez. Ben, Non haberá terceira, supoño.
Tempo ao tempo. Ben, Xa o veremos. Pois efectivamente, veña, 4 persoas empurrando o carro fai mellor traballo que simplemente 2. Vades a botar un bo anaco hasta chegar alá. Se as expectativas eran chegar ás 12 e poucas para ali, chegaredes a 1 e moitas. Vale. Hasta que chegue Lara polo camiño co seu novo cabalo. Eso é o que vamos ir agora. E Lara, Sí, trotas co teu Dígame. cabalo, guiada quizáis non me parece por a ben túa que fe. Obvio, había que facer mover o carro durante media hora. Pero que cheque cando estemos a chegar. Cando estedes a chegar, perfecto, perfecto. Jodería. Ben, Que xa non podan con eles, sabes? eu estou aí, sabes, subindo o tempo porque máis ou menos estimo que chegaríades a 1:15, 1:30 aproximadamente. E xusto, Mira. sabes, a medida que ides vendo o Teixeiro ao lonxe, vamos a chegar a ela para máis risa. Sí, que chegue a media Exactamente. hora antes de chegar. Porque aquí digos unha cousa, todos os que estedes a tirar o carro baixo o sol, porque a medida que vamos saindo do monte, o sol vai vos a dar nas costas. E vai chegar un punto onde o mellor Rowan ten que dicir genuinamente: voume sacar a armadura. Porque levar a armadura a tirar o carro baixo o sol, cuidado. Que tire unha constitución. como Eso nome. é o que quería. Salvación de constitución aos dous que están facendo. Os outros xa fallaron. Son uns mamobos todos, joder. Mira aí como 15. pasa, chaval. Ben, sin ningún problema. Pero quédame Pero non, rojo. era o das 8, era o das 8. Non. Eu chorando. Era un 18. Sodes 4 para tirar o carro. Constitución dixestes. Sí, salvación de constitución, porque isto é... Ah, salvación, vale, vale. Sí, sí, isto é un efecto de... Joder, eu creo que non saquei máis de 5 en todas as tiradas de hoxe, Verdad é que, meu Deus Xesús, Ah, Meu ok. Deus. Xesús. Pois estás exhausto, Bueno, ok. Vamos chegar alá, isto vaiche reventar, vale? De feito é o que che estaba dicindo antes, probablemente hai un punto onde tens que sacar a armadura porque é unha carga para ti. E deixar o non no ten carro problema. as cousas para que podas lidiar con empurrar con isto. E podes ver que o único dos que está a levar o carro que o sobreleva entre comas é Broca. Debe de ser cousa de constitución anana, sabes? Algo similar. Entón, como ben Pero dicíamos tempo antes, bigornas. a nosa queridísima compañeira forxada nunha nova fe, na fe de Pelor. O mellor é guiada aquí por a camaradería ou por o sentido do ben ou porque simplemente sabe que estades en perigo. Entón, xa desde pouco despois de que vos fora desde pola mañán, ela empeza ese trote. Grazas a Deus ten a capacidade de ter todo o camiño despexado, cousa que fixeche xa vos previamente. Entón, pouco despois de que cheguedes, un pouquiño antes de que cheguedes a Teixeiro, vai estar ela con vos. Martín, tírame persuasión. Vale, non hai vantaxe ningunha, é unha tirada complicada. So fucking motherfucker. Vale. Hai algún momento da viaxe? Vale. Donde lle falas do honor. Sabes, tiras por ese camiño. E aí é cando escoitas a resposta en común. Aí é o punto por o cal podes falar co cabaleiro que tes diante. Incluso poderíache dicir que non era honrado, según as leis que os humanos acatan, que ese bandido que fora ali intentara fuxir, e por iso fixo o que fixo. Vale, vale. Sigue un código de honor moi retorcido dentro das súas costumes orcas. Non sei que é o que lle queres preguntar, porque isto a fin de contas é algo Quero lle que... sacar información de por que está na jaula. Por que o mandan a Teixeiro. Vale. Isto conto en alto ou solo che conto Sí, a ti? conteño, para que o sepan. Ainda Vale. que non poidan. Obviamente este man vai a ter certas reservas, pero grazas a que, sabes, lle supeches tirar da lingua, nunca mellor dito, vaiche contar que forma parte dos colmillos vermellos, de que é un dos chamáns
que estaba encargado nunha escaramuza importante nun novo terreo donde queren asentarse, nas cercanías, nesta rexión do reino. Parece que moveron cousas que non debían de mover e a garda non lle gustou certas accións que fixeron. Tuveron unha pequena refrixeria, eles gañaron, entonces chegaron certas forzas que solo viñan a buscalo a él. Un descoido podera ser. El de dicho como unha debilidade. Seguramente o viñan a buscar non para que se unira ás súas filas, senón para darlle o seu merecido castigo cando chegara ante o seu xefe. Pero aquí hai un problema. Vamos a decir que negarlle ese feito á súa tribu non vos vai a dar vantaxe ninguna. Non vai a decir moito máis. O sea, os máis viñan pa collelo que o mataran, dejamos. Para justicialo. Para leválo xunto ao seu xefe e para afrontar a súa debilidade por ser collido. Vale. Que veña Lara. Lara, Así es. chegas casi tocando o teixeiro. Podes ver no teu cabalo de tiro como hai 4 persoas que son seguidas por un outro carro, o carro de que ti xa coñeces, o carro de Blacalabos. E 2 delas son os teus compañeiros, Rowan e Brocan, do cal Rowan bota o pulmón por fora, está desfeito. Vamos a poñer aí na escena a Elara, que está aquí invisible, O meu cabaliño. co teu propio cabalo de tiro. Aí o tes buísimo. Antes de que pasemos a outra escena, vamos a decirlo así. Roquiño. Vale, escoitades o cabalo por detrás. Non sei se a Lara gritaría algo na distancia para que non fagades máis esforzo físico, ainda que vos quedan agora escasos metros para chegar. Cando digo escasos metros, ao mellor 1 kilómetro, Cuidado. Non grito, non vai a ser, non sei o que pasa, entonces non se pode ir gritando por aí. Muy Pero bien. chegaría e diríalles: "Ei, Compañeros, ustedes a vosa amiga que hai prácticamente un día en que non a veis desaparecida. Eu estou concentrado en algo. A pregunta que quero ir é que parades o movimento do tiro. En canto escoito o cabalo chegando, creo que sí. Gabriel xa non podría con el." Hostias. Estás reventado, Ti faiche falta un bo descanso. Vedes a vosa compañeira traendovos un cabalo. Que facedes? Eu sigo falando co orco. Pois eu digo: "Sei, que facedes con outro carro?" Fala con Brocan, eu estou bastante canso para isto. No, Paren o carro. Vas a parar. Eu paro o carro. Ai. A descansar todos. Estamos casi. Descanso corto. Ai. Vamos a facer un pequeno descanso aquí. Vamos a facer un descanso corto. Parades, bueno, é unha boa hora de comer. Colledes sacades as racións e popeades algo. Mentre os poñedes... Teño que gastar as miñas racións. Poñedes en contexto a Elara. Pregunto. Sí. Que fomos atacados por uns criminales. E agora, ao estar cerca, que ben podíamos facer un relevo aquí guapo. O sea que o plan un era... relevo de... O sea, bueno, a ver, ahora estamos separados, entendo. Este señor ese... o que sea. Decideuse que esta xente que nos está axudando a tirar do carro fora liberada.
Pero que son criminales todos. Son criminales todos, pero É como atopache des criminales. non os encontramos, están pagando por levalos. Ah, claro, que debeu ser cando eu fun ao templo. É un contrato que estamos facendo. É porque van a ser... Ti vamos a decir que sabías máis ou menos algo así, non? Que eles estaban nun traballo levando algo a Teixeiro. Polo xeral, suelen ser prisioneiros, o sea que sí que te podes estimar que son. Vale. Onde está o... É porque van ser liberados. Está dentro do carro. O outro está dentro. Pois porque o trato que chegou e acabamos con eles. E cales son os seus crímenes? Pero son bandidos Un deles é o Dalí que se intentou roubar. é o que lle intentou roubar. Recoñeces a intentou Matías roubar. fora do carro, efectivamente. Maldito Matías. Perdón. É desde perdoar, Se lle eu non cortaron volverei a os roupar. dedos. Xa me cortaron os dedos, meus dediños. Espero que aprenderas que non se lle mete a man a ninguén no bolsillo. Non o farei, de verdade, eu só pido que me deixen ir. E o outro é o bandido que nos dou toda a información sobre Sambalet e O noso amigo, Sí. o do cocido. eses son os dous que vamos liberar. Soitos Bueno. non. E máis, dígoche, como de boa xente eres? Sin máis. Dixen a Sambalet que o iba a liberar para despois non liberar. É A riste. crueldad. É Que maldad, eso está feo. Canta Creeuso, díjolle, creeuso, está caladiño. Porque antes estaba vociferando seguido. Baites. Non o fixen por maldad, fixen por necesidade. Porque era para aguantalo todo o viaxe gritando, non. Bueno, cando cheguemos ao destino, que encarrerá con eso serás ti. Eu que? Eu dixenlle que o liberáramos para que se calara. Bueno, pues veña. Que lle dixo Comede... aos guardias, no, é que estuve encalado todo o chisme porque me dixo que me iba a liberar. A ver que lle din. Pois eu creo que ahora cando retomamos rumbo sería boa idea poñer o cabalo a tirar, estes liberalos Falamos do meu roquiño. e poñer ao guardia enfrente. Sí. Bo cabalo, canto che valeu? 75. Arre, hostia, tan caros. Estaba caro, estaban. Aquí donde ves Sleipnir valeume 50. Maravilloso. Pero ti xa levas moito tempo co teu cabalo. Home, sí. Ven pa aquí, Rowan, podes falar con nós, somos amigos. Rowan parece cansado. Doulle a miña petaca. Toma, bebe. Non, grazas, non. Eu só quero Hombre, xa chegar non. e tumbarme. Vou quitarme unha ración. Eu tamén. Moi ben. O pobre Rowan nin comeu. Do canso que está. Home, Vaite tumbar ao carro. Hai almohadas e mantas. O pobre. Vades a deixar, e digo en alto, vades a deixar estes dous libros ao final. Ves que estás. Eu agradeceríallos a compasión. Ves que vos digo, Salvador. Claro que no, mentras asinto. Pero. Nunca deixaríamos libres a estes prisioneiros. ¡Ah, Mientras así- no! Matías captó no, abuelo. ¡No, por favor! ¡Por favor! No, agarro, no, estou moi cansado. Non me leven aí, non quero morrer. E ves como se vai alexando, facéndonos así cos pulgares. Por favor, non me Pulgares diga que non morte ten. aquí. Prefiro eso antes de ir a Teixeira. Deme a morte aquí mellor, sí. E vai levantando os pulgares así. Oh! Martín, Me coche. No, Martín. no, non acabas de facer un grito. Acaba de combustión espontánea. Martín, Ai, oito máis. Non le dá. Una pregunta, esto Que o sea, non preguntamos que... Quero dicir, esto é letal. A ver, eu entendo que Martín está aí Non dixo disparando nada. un lado, sabes? En plan, está Sí, facendo está eso. disparando. Non sei eu, Pero, No, xa. no, Non no, sei eu, pero ya Matías Eu pola exijo espalda. que se tire cosa... No.
Non lle iba a dar a él, hombre. Hostias, hombre. Morreu Matías, Morreu. explotou. Igual, imaginaste, poñome aquí full a ejecutalo só. A ver, eu como Martínez Ide, que é a súa Dice- personaxe, obviamente, non? O crítico, ao mellor ahora estades ahora, sabes, cimentando, si, vamos a salvalo, e de repente, jajaja, pumba, estupa ya puta A ver, por un lado é que molaba moito matalo, pero por outro Hostia, non é que é o che saliu faría. un crítico e saliu enche 2 oitos. Dous E che oitos. 27. É máis do que teño eu. E demais de Thunder, o sea, que sonan como se hubieras disparado, sabes? En plan, Sí. Realmente unha pedra ao seu lado. vale. Eu dicindo, no, Fajo yo ahora silencio, ¿sabes? confusión. Fajo yo así como silencio e que se vaya. Matías non é parvo, vai vos a facer xestos para agradecérvolo. Vai coller... No, o cabalo non se leva, O cabalo non se leva. Rouboume outra vez. Eso é. Volveremos Eso que- a ver a Matías. Dijo en seguramente alto, noutra eso vez. que pasa aos que intentan escapar. E fajo lle señales O ao outro, outro para que se vaya tamén. Que no, por favor. Outro máis que intenta escapar. ¡No! Es que se empeza a ir por outro lado. Molaba que lle dera con un sin querer, sabes? Sí, non, A ver, sí. Sería unha pena que o último tuera que volver, non? Para Sí. ver outro máis fora e veña tipa dentro da xaula. Maleante. Hostias. Hostia, este estaba gracioso. Ahora, dixémoslle saco, voulle petar ao guarda no... Pum, pum, pum. Salga fora, Lambón. Mima, que pasou? Tuvemos que matar a dos cautivos que intentaron escapar. Unha desgraza. Vou... Sí. Vaite po teu posto. Ves que se queda mirando ao cabalo e a muller que chegou. Este é a compañeira. Pero Chamase ao Lara. final chamaches un cabalo. Sí. Deusles libre, Deusles libre de ter que tirar todo ese carro. Con todo Podes esforzo levar que o é. cabalo e atalo mentre falo aquí Sí, cos sí, compañeiros. por suposto. Trátame Como ben a me dói a rapiña. cabeza, como me dói a cabeza. E Lara, a parte que lle pagaban a Melón van a levar ti. Tranquila que eu me encargo. Ben, Rowan, podes tirte un bar. Mereces un descanso. Precisas axuda para chegar? Rowan... Eu digo que non quedaría moito tempo aquí, No, vámonos ahora xa. Partimos. Ben, vamos entón a facer unhas cuantas cousiñas para preparar... Eu subo este carro lá tamén. Vale, preparades vos, subides, facedes todos os cousos, arreglades vos para funcionar agora cun novo cabalo, co cabalo de Lara. Vamos a apuntar aquí para que logo non se me esqueza de que Lara ten un novo cabalo. Cabalo e Lara. Así Roque. está. Roquiño. Roque. Nah, increíble. Roquiño. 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 O cabalo de Lara. Ben. Mira aquí que como toma notas furiosas. Ben. Home, acabas de dar o fucking nombre ao cabalo. Claro, Vou o cabalo sacar ten aquí que ter con nome. No. porque xa nos vamos a mover. Dan un segundiño. No, combatan a Sambalet que se escapa. No, No. desapareceu o carro. O carro. Que está pasando, Belit? O carro Si, home, vai non me escapo. desaparecer. O carro vai desaparecer, sí señor. Vamos a deixar aí o cabalo, si tedes dous cabalos de tiro e vamos a deixar aí. Moi ben. Pois efectivamente podedes ver Teixeiro a distancia e o vedes. E claro que o E vedes. Teixei. Aí hai unha cegoña. Moi ben. Tras o tempo adecuado, nada, ahora quizáis uns 10 minutos porque tedes dous cabalos que vos axudan, ides chegar a na distancia, ver unhas, bueno, unha muralla moi ben construída. Aquí tuvose que traer pedra e bloques de pedra. De unha construción bastante recente, porque a fin de contas esta vila
era unha vila costeira como Salmars. Era unha vila que se dedicaba única e exclusivamente a pescar, a mariscar e pouco máis. Ata que, Era a bueno, Puebla. sí, ata que, bueno, realmente por culpa do Principado do Mar, isto decidiuse como punto estratégico para as operacións militares e se transformou da noite á mañán nunha fortaleza, nunha cidade militar, única e exclusivamente para ter soldados, barcos militares e pelearse ou defendernos a todos do Bosque Tenebroso, que está un pouco máis ao norte. Moi ben, rapaces, chegamos, e ademais chegamos a esta porta de aquí, que sería como chegar por a porta do oeste, vale? Do oeste. Sí, efectivamente, a porta do oeste. Vamos a decir que o mapa está así un pouco virado, pero entendémonos ben, vale? Poñedelle imaginación a isto. Quedámonos, nada, uns segundiños para poder chegarnos á porta. Podedes ver afora como están os campos dos labregos que teñen unha pequena agricultura preparada única e exclusivamente para alimentar aos pobres diaños que hai aí dentro. Pero ao mellor non é suficiente co que dan estas leiras para alimentar a toda a xente que debería de estar aí dentro. Non sabedes, non parece que hai tantos campos para o que representa esta pequena cidade. Agora ben, cando vos acercades cos carros, vamos a parar uns cuantos gardas. Vanse vos quedar mirando, van a ver, pois bueno, Ademe uns minutiños, Sigue. sí, os certos signos de combate, vamos a decirlo de alguma maneira, non? Porque ao fin de contas haberá algunhas lamparóns de sangue no carro de diante. Bueno, eu quero pensar que os amarres do novo cabalo fixechedes os vós, que se denota que aí tuvo que haber un cambio rápido e apurado. Vamos a parar. Quen é o que vai falar? Vou eu para diante. Vale, de novo Blacalabos, a cara do grupo, acércase a estos gardas que vos impiden pasar e preguntan vos: a que veñen? E por que aí hai unha manta de cor escarlata cubrindo ese carro? Carmesí, non escarlata. Vale, carmesí. Vimos de Salmars. Traemos uns prisioneiros para Teixeira. Supoño que tú vastes que recibir algún mensaje. Non creo que se fajan transportes de prisioneiros cada día. Non, cada día non, pero cada X tempo sí que chegan. Non sei se ten algún tipo de papel donde llos daría o capitán da garda. Saco o papel cifrado este. Bueno, eso será a cousa que tiña que ler o conde, porque eu non che teño ni idea de que carallo Pues, pon aquí. se yo teño que dar ao conde. Ve aí Ardo. un selo, parece bo. Parece bo. Vale, pois van a ser escoltados polo medio da cidade. É a primeira vez que chegan aquí. Sí, sí. Parecíamos, porque só vexo un garda aí. Compañeiro, ves que se dirixe completamente ao garda. Empezan a falar de divisións, de onde é, cantas veces viu. O noso compañeiro Lambón preséntase diante desta xente de maneira moi oficial. Parece que certas formas e protocolos aínda os mantén, a pesar da súa incompetencia. O garda parece satisfeito. Ter aquí ao vosso compañeiro garda dalle a seguranza de que non hai tanto problema, igual co papel que acaba de presentar Blacalabos. Polo tanto, os dá unha señal a aqueles que se alzan nestes, bueno, nas torres que agardan as murallas, e de repente escoitades como as portas se van abrindo. Diante vosa, podedes ver como o chan está completamente adoquinado, preparado para que isto sexa unha carreteira funcional. A maioría de edificios son dunha construción moi reciente. Ao mellor teñen 10 anos, algo bastante máis novo en comparación con Salmars, daqueles edificios que foron aproveitados e mantidos durante moito tempo. Esta zona
esta vila, Teixeiro, parece unha cidade que foi moi organizada, quizáis reestructurada do que antigamente foi, porque todo o que hai tras esas murallas parece que estuvo medido con precisión por algún tipo de arquitecto da cidade ou vai ir vos saber o que, algún enxeñeiro, calquera cousa que garde o reino por detrás. Entón, Volvei. un garda montado facendo, bueno, tendo esas roupas que o distinguen dos demais como se tuvera algún tipo de, bueno, categoría superior, vai vos a acompañar, divos que vos sigan, que os sigades neste caso, e vades ser escoltados. A medida que ides ir andando polas calles, ides vir moita xente que vai en roupa, vamos, uniformes, moitos mariñeiros militares, non? Do propio reino, mariñeiros, a marina, dito de outro xeito, non? A marina medieval, vamos a decirlo así, todos seguidores, ferventes seguidores de Kirventos Scott. E de feito, a medida que ides polas calles, non ides a deixar de ver esos estandartes referentes ao reino, ese león vermello sobre ese toldo blanco que se vai izando ca brisa, co cheiro do mar, co todo o que significa estar ao lado da costa. Ides a cruzar unha ponte de pedra moi fermosa, principalmente para chegar ao outro lado da vila, da cidade fortificada, vamos a decirlo así, e na distancia ides ver un edificio máis grande, máis ostentoso, que tamén está fortificado, como se estuvera separado de todo o demais. Esa mansión ou esa cidadela inexpugnable, dirían algúns, porque se atopa unha pequena elevación, como intentando vixiar a todo o que hai aquí e nos arredores, moito máis alá do que nós poderíamos ver. Un dos gardas que vai diante, este que vai, ou que asumides que ten un título superior, vai vos indicar que ese é o camiño que temos que dirixirnos. Os gardas, unha vez cheguedes alá, van facer que o carro cos prisioneiros accedan a outro edificio que está nas cercanías. Pero o man que ten o papel e os seus asistentes veño dar persoalmente ao conde. A pregunta que teño agora é: ideslle dar aos mans o carro cos prisioneiros e de seguir o que vos están a pedir, verdad? A ver, queren que lle dea o papel e os prisioneiros. Sí, claro. Non hai moito máis. Oye, É parte da misión a ver. que tedes que facer. Este papel debería darlo directamente ao conde. Sí. Eles estamos dicindo que vos van a levar a que teñades unha audiencia e darlles, pero non van a levar os prisioneiros ali. Os prisioneiros non merecen ver ao conde. Señalo o capitán, o que sea, díjolle que se acerque para contarlle algo. Ves que Eso está aí presente, acerca o suficiente. Vale. El non sabe cantos prisioneiros hai, sabes? Sí, Un garda acercouse aí, viu tras a tela Que que había acerca, que lle conte, quero e está. susurrar. Que veña aquí, ei. Quedas eche mirando, No, que calma. necesita? Ven aquí para que non o escoite. No carro vai un prisionero chamado Sambalet. Sí. Díxenlle, para que estuvera calado polo viaxe, porque non paraba de berrear e cousas. Díxenlle que o iba a liberar antes de chegar aquí. Se di algo, ti dille que todo é parte do plan. A ver canto tarda. Darlle falsas Tentarse esperanzas a aqueles que van a Teixeiro non é algo que obremos aquí, mas se é desos prisioneiros polo cal fomos informados, teña seguro de que lle vou a dar o prazer. Ben. Ala, dixo prosigue. Tanta crueldade. Merece. Solo por Samble. Que outro grupo tamén morreu. De unha maneira menos bonita, pero Da morreu. Como Vale. morreu? Descabezado. Como?
Ben, entregade los prisioneiros. Prisioneiros. Este garda vai se quedar mirando. Vai os mirar. Aquí faltame xente. Faltame 2. E un... É verdad, non informamos un está morto. Dígolle, non informamos... Emboscáronos mentras viñamos pa aquí. Xa sabíamos que nos iban a emboscar, pero non pensábamos na magnitud do ataque. Podeme dicir que grupo, unha descripción máis ligeira. Ves que ten aí alguén que está apuntando rapidamente. Eran 8 goblins de varias estaturas. Non sei se teñen especies entre eles, pero goblin. Un capitán hobgoblin, que era o que daban as normas. Varias bestias de ataque, que nos mataron un cabalo. Podría dicir que estaban ben organizados. Sí. Vale, veslle un xesto conforme de preocupación. Vale. Ben, farei no chegar o informe. Como morreu ese pobre diaño? Parece que tiveron unha loita interna, porque as súas marcas no cuello non denotan un flechazo ou que os goblins lles fixeran algo. Non creo que un goblin lle faga eso. Como O que está morto? O sea, o prisioneiro. Claro. O que tedes aí diante. Non sei, tiñamos a manta posta. Para que non alertaran se entonces viran algo. morreron vos 2 e o outro dixáchelo aí dentro. Non acabo de entender eso na historia. 2 e un durante a revuelta non nos fijamos que morreu. Pero aquí hai algo que non me cadra, é dicir, se unha revolta, o sea, en revolta no que sentido, pegándose xente dentro da xaula. No, mira. Matáronos un cabalo. Nos sacamos a 2 dos menores prisioneiros para empujalo. O garda tiñan órdenes de facer iso. Ves que vai chamar a orden era traer o orco o sea, como se di? O máis importante era facer que o orco chegara. Os demais daban igual. O importante era que ese prisioneiro, o orco, chegara ata Teixeiro. Vale, non se preocupe, eu simplemente supoñamos que perder un par dos outros daba un pouco igual, non? Pois eso. Señor Lambón. Bueno, e pides que vai chamar por o seu nombre oficial, vale. Lambón é o alcume que vos dixo que ten el. Que é Lenric Orondo. Vamos a chamar así. Lenric Orondo. Señor, isto que foi así, vostede pode dar palabra do que sucedeu, porque isto non deixa de ser... Ustedes están contratados pola garda, pero o garda é el. Sí, pasou isto. Sí, confirman que a palabra do señor Blacalabos está respaldada por a súa boa vontade, os seus bons feitos, e todos os seus seguidores siguen as leis do noso queridísimo rei Quimbertos. Viva Quimbertos. Viva Quimbertos. Din todos, viva. Vale, non se preocupe, señor Blacalabos Cabal. Este é un informe que temos que facer e asegurar. Aquí son moi estrictos con este tipo de detalles. Eu entendo, sobre todo se esta é unha das mellores prisións da zona. Claro. Por iso mesmo eu tiño que dar a preguntar todos, é que vaiche facer unhas cuantas preguntas. Ides estar ao mellor aquí 20 minutos antes de poder proceder á seguinte etapa, donde como foi o viaxe, que vos atopáchedes, por que tanto tempo, canto estimabades, sabes, unha serie de cousas para ter certa información de como pasou, sabes, tero todo medido o máximo posible, non? Sen estar ali. Sí. Nada, algo moi burocrático e moi recto. Non sei se algún dos vosos compañeiros diría algo, porque de momento estades delegando todo no señor Blacalabos. Eu tampouco vin no camiño, entonces tampouco teño nada que aportar. Mira, moi boa pregunta. Pódeme dicir se é eso como din vostedes, que fai esta compañera se non estaba traballando
ou contratada directamente pola Garda de Salmars? Un compañero de viaxe. Unha parte do noso equipo, pero non estaba no momento. Vale. Solo foi gracia divina que decideu virnos buscar e nos atopou polo camiño. Que nos Ok. facía falta un cabalo. E non nome de pelos. Alabado sexa. Ben, pois poden proceder. Eu o informe entregarello e contrastaremoslo ca carta que lle han de entregar ao noso queridísimo conde. Ok. Pídolles xa de antemán, como responsable neste sector de Teixeiro, que sexan moi respetuosos co conde. Non vos vai a decir moi Eu son noble tamén, sei como manejarme. Sí, estou de acordo en que vostede é o que parece que ten a mellor dicción entre todos e parece que está algo máis ilustrado que o noso compañeiro de Salmars, pero igualmente hai de recordalo, porque non toda a xente lembra que non é un nobre normal, é o duque, elixido directamente polo rei, por noso gran Quimbertus de Escotia. Ben, moitas grazas pola súa colaboración. Quedámosle co carro de prisioneiros, o cabalo devólvenvelo. Home, só faltaba. Menos mal. Bueno, primeiro, vale, vamos a decir que podedes poñer os vosos carros nunha zona de aparcar, dentro mesmamente desa muralla interna que ten Teixeiro, ao lado desta edificación grande e ostentosa, vale? Chamalo mansión quedaría ser curto, porque a fin de contas isto está edificado para, bueno, para poder resistir calquer ataque, calquer asalto que poda chegar, xa sexa polo mar ou por terra. Polo tanto, ábrenvos esas portas cando sodes escoltados polos gardas. Vades ver que, joder, aquí non escatiman soldados. E a cada paso prácticamente hai un guardia que ten unhas roupaxes máis estilizados, como se isto fora a casa do rei. É un xardín que é fermoso. E vos fan fazer seguir para adiante. E seguir por este campo flores, de plantas, mentre coisades os páxaros e que teais un pouco a distancia o batir do mar nas rochas. Pero vamos ver xa o castelo. Sí. E de dar vos o informe na man ao que sería o noso duque. Despois xa teres o tempo para andar por aquí. Pero primeiro hai que adicarse a facer o choio correspondente. No, que quero ver o castelo. Falasme moito del, pero non o vexo. Non hai, isto é unha secundaria, Lara. Aquí hai que imaginarte todo na cabeza. Que vergoña, que mal máster. Isto vai todo na cabeza, Isto hai que todo. Ten un arte barroco excepcional. Vale, predomina barroco, principalmente o arte barroco. Gustábame máis que fose románico. Non hai nada románico aquí, non hai. Sabes, como a Catedral de Santiago, que era mellor cando era románica, non barroca. Basta. Ben, Meu Deus. vamos pasar. Nunca máis volveu Silverio. Vale, ver. A medida que vos van levando por os pasillos, ides ver que, decir, o edificio ao mellor non rivaliza co do rei, non o sabedes, non o bichedes, pero desde logo non se escatimaron gastos en ningún lado. Hai É o cuadros... sitio máis elegante no que estiven. Sí, xusto. Hai arte, cuadros, esculturas... Joder, incluso parécevos que as velas do que son esas lámparas que tedes arriba están tratadas con algún tipo de encantamento por a luz que emite, vale, non por outra cousa. Incluso o chan. Joder, esas losas están traballadas e cada unha delas parece unha pequena peza de arte. Por fora parecía algo unha cuestión blanqueable, pero por dentro aquí dixeron, vaise ver todo bonito. É tanto que sí. Entón as portas ábrense para vós. Os servintes ben recatados abren esas. E na distancia podedes ver
como o duque Marek Feldren fai un acto de presenza, non está sentado en ningún Arre, hostia. Tío, soy un duque de verdad, chaval. É un duque de verdad, é como lle chupei a mierda das cousas desas. Vale, E dijo yo. puxeronlle 2 leóns aí impresos moi chungos. Moi chungos, Roban. moi chungos. Ahora hay que... Vale, Hai o que servizo ser- está o preparando, E que está pasa? ultimando os últimos detalles cando abre de las portas. E vedes este home nunha pose moi ducal, así algo como levantado así, cos braciños Está así. avergonzada, Lara. O que Sí. está detrás de Rowan. Ten vergonza. Ten vergonza. Vergonza. No, Oh, son o vaya. único que cabe. A mí No, sabe. No, vexo- vexo normal, outro lado. ben. Gírate, Gabriel, gírate outra vez. Así, sí. Eu non toquei nada. Non, estou tocando. No, aí. gírate outra vez. Personaje. Eu estou ao lado de Gabriel, ao lado Aí, de aí. Martín. Pero, ve. ¿Cómo se giraba o personaje? Que non me acordo. Clic dereito en riba del. A ver, saca a foto, José, porque probablemente ese xa a resolución e cando aparecen os Eu non moñequiños. vexo absolutamente nada, verdad. Non metes nada. Teño O sea, sí, vergoña, pero- estou escondida pero digo- detrás de Gabriel. Ai, Detrás de no! Lara. No! Sábeme normal todo. No, eu vexo Martín, todo oh. ben. O sea, espera. Eu tamén o vexo todo ben. vou Que non recargue poñer. José. No, no, vou non poñer porque me fai máis risa. Cal é a orden de chegada? Primeiro Blacalabos, non? Porque é o que fala. A que sí? Sí. Moi ben. E logo? Dios, Home, Rowan que é o que me ten que presentar. Rowan? Brocan? E Lara? Vale, védelo todo ben agora? Xa Sí, non sí. está un Todo ben. detrás así apiñados un detrás de outro. É polo tamaño da pantalla. Claro, claro, correcto. Mira Correcto. Martín como se esconde detrás de todos. De ti, Sol. Ben, No, estou che vendo detrás de todos. Ah, bueno. alguén vos presenta. Chegan os aventureiros encargados de trear os prisioneiros de Salma. Eu miro para Black Alagos como Alteza. este que carallo di, bueno. Non sei, a verdad. E fan unha reverencia. Abren vos as portas. E te desai o home con esa pose de manso, esa pose de un duque. Pois Sí, Black esa Alagos, pose queres que che presente despois de... Sí, preséntame. O que hai que facer é o cordial. Interpretación, que aspirar, Gabriel. Mentre Sí, fago vou unha ter que tirar, reverencia. pero... Espera, déxame... Onde está isto? Espera, por favor, que che salga unha pizza e faz un gallito en plan. Performance, non? Performance, non? Tirei, Performance. un 20 natural. No, me salió en 20, eso, Un 10. e tirei. Bueno, está ben, Sí, sí. joder, o sea, é unha presentación de veraje, sabes? O sea, non, el non está normal. diseñado, preparado para facer unha presentación, pero é o que se espera de alguén que tira máis pola caballería no sentido de usar a espada, non? Rowan sempre falou máis coas súas armas na man e non cos seus labios. Unha presentación normaliña. Que é o que dis? Dis o título adxunto de Black Su Labos? señoría. E aquí tenemos a Black Alagos Cabal, Lord de la Ribeira, Conde del Boiro e la Palmeira, Señor do Barbanza. Fa un gesto, o sea, unha reverencia cutrísima. Eu arribome pa diante e presento, o sea, fago así a Pues reverencia. tamén queres ese o teu título, Martín? Non che vou engañar. O sea, ahora que lo acabas de decir, Gabriel, buenísimo, Home, dixen yo. É o mellor é a tono de voz. Non te lo basta, Que sí, Claro, o soy tono, yo. eu penso que era o tono correcto na miña Era o tono interpretación. correcto. Era o Era. tono correcto. Mellor tono imposible. É un honor estar ante o Duque. O Duque... Vamos a mirar así con esa pose, coa cabeza así, como medio erguida, sabes? Mirando así con ese chapón que ten na cabeza. Con esa cara de vello, porque este home, Sí, cando vedes, se moi vello, vese extremadamente vello. Hermoso. Sí, ó, fijo. Pois moi ben. Moi ben. É para min un gran prazer que vostedes estén aquí. Hai tempo que non viña a garda de Salmars a traerme algo interesante. Por favor,
Acérquese, señor Blacalabos Cabal. Título asociado. Tengo que escribir aí, por A ver, home, paso. Teño que pensar. Título asociado. Por favor, achéguese co seu séquico aquí. Blacalabos Cabal, Lord de Ribeira, Conde de Boiro e Palmeira, Señor do Barbanza. É a primeira vez que escoito o seu título. Debe de ser dun reino de moita distancia, verdade? Digo, Reino de Galicia. Ves que che queda mirando cunha mirada inquisitiva. Por un momento escoitar que alguén é de tan lonxe é como que lle dá, sabes, certo pavor, vamos a decirlo así. Pois unha mágoa que o teñan traballando como garda. Un título tan longo en expectativas tan grandes deberíase de merecer algo mellor. Pódeme dicir vostede por que está en dito estado? Admiro moito os seus roupaxes, non é algo que se soe ver por aquí. Na miña terra temos unha especie de orden de paso que é cando un hereda parte da terra e títulos do pai, ten que salir a outros lares para ver como funcionan, desde o nivel máis baixo hasta o máis alto, para así poder saber gobernar mellor. Vaya, iso soname a certas terras orientais, donde fan que os príncipes tamén fagan iso para empatizar cachús. Curioso esas tradicións da distancia. Moi ben, pois, por favor, della ao meu servinte. E ves como está facendo un xesto Dolle a carta. Dollo a carta. Desenrola aí, ponlle o man na cara. Podedes fixarvos que unha das súas mans, que non sae no token, ten un anel que o usa diante do papel. Entón, empeza a lelo. Para ele, claro, o texto que está aquí é totalmente legible. Ah, moi ben. Espera un momento. Podo tirar unha percepción? Sí. Todos. Ou un arcano ou algo, para ver se hai algún tipo de protección mágica ou non sei que merda por aquí. Eso tens que facer un detectar magia. É dicir, podes... Unha percepción para ver se ves algún símbolo ou algo. Eso xa é outra cousa. Sí, por suposto. Sí, vale. Se queredes os demais poder tirar. A información que llevou a facilitar a Blacalabos é bastante clara. É dicir, hai certos materiais, vale, sí que é certo que, bueno, non está todo impregnado de runas, vale, non é todo glifos por todos lados, pero sí que está ben protegido. Parece como que incluso a persoa, joder, Rowan, ti... Que día? Tío, xinón, tío, xinón. De feito, Rowan, a ti sonache este man? No. Vale, Pero vou che historia. preguntar unha cousa. A ver, a mí solo morrei, se hai un cuadro por aí vou dicir, hombre, mira. Tal, No, a ver, Gilberto, hai, pero, claro, vale, hai cuadros donde sae co Pero a ver, rei, que sae co... quero dicir que veño dunha aldea yo, Non vai por aí polos tiros. Non van aí polos bueno. tiros. Eu falo do digo teu porque backstory. Pregunto, che ti coñecías ese nobre? E supoño que non é esta categoría, pero bueno. Bien, vouche preguntar outra vez. Ti coñecías ao nobre? Pode que me sone. Vale. Por algún motivo este man sonache moito. Sabes, sería raro, pero sonache moito. E de feito, despois tiramos historias e que desulle preguntades a alguén. Vale. Blacalabos, sí que é certo que ves cousas, vale. Non está todo atestado de glifos, de problemas, vale, pero hai cousas por aquí. E incluso a mellor roza a paranoia, vale, de tantas cousas que hai. Teñen que ter un mago que o prepare ou... Aquí presente non está. Pero sí que ves certos detalles, vale, que che levan a pensar que isto está protegido. E máis, ves o anel
O anel, xa polo que acaba de facer, é un obxecto máxico. Ao mellor ten máis en riba. Nah, non creo. Será un anillo de comprender lenguajes. Moi Vale. ben, moi Pois ben. agora eu, Pois... Vale. Genial. Estou moi alegre de que me hayan traído isto. Isto está moi ben. Sí, vamos a poder obter máis información e que así podamos lidiar mellor con estas novas ameazas. Se queren, por meu bo humor, poden estar aquí hoxe. Poden saír aí, dar unha voltiña por todo o Teixeiro e logo vir a esta magnífica edificación para poder descansar. Por favor, convidos persoalmente. Un gran honor aceptar a súa invitación, Duque. Seguro que nos trata como a realeza. Sí, e han de desculpar que non este aquí a duquesa. Está indisposta nestes momentos. Polo tanto, nada. Simplemente únanse despois á cea. Estou seguro de que han de topar algunha exquisitez. E pois... Non quería chegar tarde. Ben, pola tarde noite, alrededor das 8 comezaremos, verdade? E ves que se xira ao servizo. Pois ali estaremos. Intentarei que os meus compañeiros se poñan algo máis adecuado para a situación. Non se preocupe. Iso sería de agradecer. A verdade é que veis que se lle queda mirando a túnica roído de Lara, esas botas con terra, ao Rowan sudando por todos lados, exhausto. E o anano que está aí en plan, joder. Si sería de agradecer que cuidaran o seu protocolo para a cea. Pero bueno, eu confío no seu bo saber. Amóseme algo máis dese repertorio que ten, desa zona de onde ven. Agardo con moito interese. Ves que damos palmadas? Servizo? Enséñenlle a saída para que podan disfrutar. Ou amósenlle todo. E ves que pues levan... Vale. Pecha a porta. Falo mentalmente con Rowan. Que repugnante Roman este, Jesucristo. É parte da nobleza. Vamos a preguntar. Sabedes da historia do Duque? Non creo, pero tiro. Podemos miralo. Si, podes tirar toda esa historia. Sonábeos que Teixeiro non vos sonaba esta persoa. De feito, unha cousa que vos chamaba moita atención, e agora que o mencionou antes Rowan, ti nos cuadros non ves moitos cuadros deste man. Ves cuadros de outra persoa que de feito leva os signos da duqueza, vale? De haber sido duque. E non son cuadros que se vean moito no tempo. Vale, de novo. A ver, espera. Sí, dous non saben, Dios. Vale, rapaces. Antigamente, quen estaba destinado para aquí non era esta persoa. Non era o señor Marik Peldren. Era o seu irmán. O que pasa é que hai aproximadamente uns 5 anos o pobre Diaño faleceu. Morreu. Nunhas extrañas circunstancias, según o que suelen dicir. E claro, quen tuvo que asumir o cargo deste sitio? O seu irmán pequeno, Marik Feldren. Oh, no, non estaba pensado para reinar. Bueno, para gobernar. Xa os vou dicir iso. Vale. Que nos saquen de aquí e despois falo con os mans. Si, efectivamente, se lle dese dicir que non queredes estar por este sitio, vamos a levar para fora e literalmente damos recomendacións. Aquí este é a calle dos licores, este é a calle da tesourería, isto é a calle das lanzas. Vamos a decir distintas calles para que poidades ver e finirvos un pouco dentro do que é Teixeiro, non? Vamos a decir que este sitio é totalmente militar. Ides a topar soldados, uniformes por todos lados.
Vale. Pois cando estemos libre, poñome a falar aquí cos meus compas. Sí, movemos agora. Aí estades. Vamos a sinalar aquí onde habíades estado ca garda. E, Broca, vamos a decir... Ti sabes onde che dixo o teu primo que tiñes que ir? Non me dixo, deixame ver un momento o notepad que o teño aquí. O sea, simplemente sei quen o nombre é máis o apellido, pero Sí. non sei onde está. Efectivamente. Hai que buscar cousas. Ten que buscar. Perfecto, pois vos me decides, estades fora. Tedes vos o momento. Vale. Cando esteamos nun lugar... Este man é horrible. Como de horrible? Por que é horrible? O sea, mi madre, xa o escoitastes falar. Eu supoño que eu non falo así todo o tempo. No, a ver, Espera. fala un pouco como paradiño, pero hasta aí. Pero parece que ten as súas ideas de que é superior aos demais simplemente porque tuvo suerte. Pero membro da nobreza. Como toda a nobleza. Eu ganei o meu puesto. Non mo deron. O de que eu heredín tal é mentira para que non dixeran nada. Para que me viran como seu igual. Sí, era para agraciarme el, igual que o de comprar roupa e tal, porque tiña pinta de que se ibades con as pintas de aventurero iba a poñer a cara de como se cheirara merda durante toda a cena ou queixarse e non tiña ganas de aguantalo. En serio, vamos a gastar cartos en roupas. Vamos a ter que gastar cartos en roupas. Lamentablemente. De tendas. Podo preguntar que quere sacar en claro este señor. O seu favor. O Duque simplemente quere enseñarnos como ele é moito máis rico, moito máis No, digo poderoso ti. que nós. Eu, a mí non mejor. Entón, por que vamos a malgastar os cartos en... Bueno, Porque... Espera, estaba aquí... Rowan estaba... A única que non estaba era a Lara, non? Porque a... Tiflin esta pideu información sobre o Duque razón, carallo. para non me acordaba. conseguir objetos Ten mágicos. razón, ten razón. Entonces é moito máis fácil si queremos ben. É verdade, hai Lara, ven aquí. Hai unha Tiflin no... Era ben aquí. Digo, A ver. hai unha Tiflin no puerto que nos vai vender objetos mágicos vos. Pero temos que ter a información do Duque. E que tipo de información? Ui, que Eso non tipo o de dixo. información. O que averiguamos, supoño. Claro, porque a mellor lle dicimos gustalle comer filloas. Non é a información que supoño quere. que de como está levando o sitio é así, sabes? Información que sea relevante. Tranquila, ese é o noso traballo. Vale. Ahora, hai que ir comprar roupa. Vamos para as tiendas. Oh no. Ve un momento, Pretty Woman. Pois máis ou menos, porque ides a ter que buscar nalgúna das calles, as calles na calle das Teas, basicamente, aquela textilería ou aquel oficio que vos poda preparar rapidamente a algún tipo de uniforme. Mala sorte, porque aquí só teñen os uniformes para prepararse e ir a pelexar a Melé ou prepararse para ir a pelexar ao mar. Unha desas dúas, o sea, que ides a Eu coller un teño un uniforme traxe militar. que yo poden arreglar para que o leve Rowan. Moi ben, vale, se tedes traxe... Pero por efectivamente. resto non. O sea, non teño Pero talla podo enano, atopar... Podo atopar un templo de Pelor e ver se ali teñen algunha... Sí, algún traxe sí, del. sí, por suposto. De feito, vas a topar... Vamos a facer unha tirada, vale? É dicir, vamos a tirar aquí. Vamos a tirar un dado de 20. Vou dicir, de 5 para abaixo é un templo que vai a ter unha roupa excepcional, contando 5. Todo o demais vas a encontrar unha pequena capilla.
Vale, o suficiente como para que che permita ter algo respetuoso. Pero quizás non do agrado do Duque. Vaya, Que sorte éxito. tiveches. Perfecto. Vale, vamos Ahora a teño decir roupaxe de que... pelo. Claro, tes unhas roupas do oficio de Pelor boas. Vale, que pasa? Outra vez, tío, xe vas a salir escaldada no bolsillo, Lara. Ah, pero penso contar a miña historia de como Pelor me falou. Sí. Tira E el me persuasión. elixiu. Tira persuasión. Espera, Toma, eu vamos a facer axúdolles fast forward. dicindo... Espera, eu axúdolle, voulle comentar que isto é para unha cena importante co Duque. Estáme axudando. Ui. Tira. Estáme axudando. Tira aí con vantaxe. Pero tiras ti, Lara. Non tirei el que Sí, ten máis sí. persuasión. Home, non. E sinalo. Mira como sinalo a cámara. No, era a miña ventaxa. Efectivamente. No. Era a túa vantaxe. Dios, ala foi, carallo. Pero Vale, sale un no. de novo é dicir, anche de ver como que como o Duque. Esta Sale un pode ser 6, máis. non 9. A mí salíame un 9. No, era Vale. 6, o punto estaba baixo, Ah, que desgracia a miña. Claro, polo tanto, os traxes vos son bonitos, pero son ben careiros. Vamos a salir a 25 euros. A ti, polo menos. Algo de urxencia para o día de hoxe. Carallo. Ahora queda... Pero que veñan bendicidos polo sacerdote. Por suposto. Non podería pedirse de outro Brocan. xeito. Que facemos contigo? A ver, eu creo que é bastante fácil. Podes decir que non puden ir. Encárgome do que teño que facer eu aquí. A ver. Vale. Errar. Si así o que es... Adiante. O por non importunalo, mais esta ciudad non creo que teña nada para min, a verdade. Non creo que esteamos a tempo de que poidan remendar un traxe para min así rápido. Moi ben. Cartos permiten de todo aquí. A mellor che valería o doble que o de Lara, pero 50 de ouro. carallo, pon traxe. A ver, temos hasta tarde. Poden Claro. tomar as túas medidas ahora e che preparando o traxe mentre ti te encargas do que te tens que encargar. Ou mellor teñen traxes ananos. Eso faremos unha tirada. Se estamos no sitio das teas, vale. Se vamos a pasar por aí, José, de feito quero que me fagas ti a tirada, vale. E logo en base a eso decidas se o queres así ou non. De feito vamos a tirar un de 20. Vamos a facer que tiñes un metade o metade, vale. Porque os enanos son habituales, é dicir, a poboación dentro do que é Salmars e cercanías suelen ser humanos, ananos e logo elfos. E elfos son mellor un 10%. Vale. Polo tanto, os enanos creo que son 20 ou por aí. É probable que aquí haya bastantes enanos. Polo tanto, tírasme de 10 para abaixo, incluído 10. Tira un de 10. Un de 20. Como fixo Lara? Meu Deus. Aquí vas a ter que pagar, vas a ter que pagar ben se queres algo adecuado. Non van a ter nada como os teus compañeiros que podes ter. Vai a ter que che facer a medida. Me dá a min que non, E vai salir por moitos cartos. por eso mismo. Pa un farrapo que me vou poñer hoxe solo, non me vale a pena. Ben feito. Si che diría o teu primo. Moi ben feito. Moi ben. Entón, remendan o traxe tamén de Black Alabos para que se poña Rowan. Sí. Vale, vamos a decir que eso che colle a metade. Xa tes o traxe feito. Solo hai que remendalo para que Rowan o poda vestir. Vale. Polo tanto, Vale. el ara viñe costado 25. Vámoslo deixar en 12 e medio. 12 euros e 5 pratas. Uf, 50. Sí. Carafio, que caro. Claro. Que desgraza, Vos descontad os putos cartos,
Claro. Bueno, aí hai un tema, quero decir, señor Blacalabos. Estou non pagando eu, tranquilo. Isto pareceme mal gasto importante, pero bueno. Non, son 10 euros, non é tanto. 12. E 5 pratos. Está o señor aí pide un chucamá. Eu que lle pido que non confíe moito na miña etiqueta ni modelos na Dou mesa. yo 8. Contén. Dou yo 8 euros. Paso de pagarlle 50 platas. Moi ben. Que os deuses... Pero que poño uns gemelos. De que? De plata. Perfecto. Pois teño uns gemelos de prata. Aí os teño. Genial. Fantástico. Pero, mos, vamos a decir que pasan unhas oriñas. Desde que tedes todo isto preparado. Vale. Que faja José o seu, mentres. Pois me decides que o queredes facer. E onde nos vamos a hospedar? Na casa do man. Na casa do Duque. Na propia casa do Duque. Sí, sí. Home. Dixo el. Aí Creo que está non van á puesto cea. en equipamento roupas de pelos elegantes. Quero dicir, pero a que ver. non vai vir a cea. Si fago así, sai. Ah, sí, mira, ves. Iso. Sí, a cousa vai ser Brock, que vai dicir, non vou a hacer, pero logo vai ir ali a dormir en pedras. Pois é de pu... A ver, podo dormir a unha taberna, non hai problema. Vos me decides que ides facer agora, e nos quedan unhas cuantas oreñas. Vamos a decir A ver, que son as 4 e pico, 5. Non hai nada para facer por aquí que eu sepa. Cando van a forcar a San Valente? Queres lo ver a sonrir, eh? Ah, o día Sí. seguinte. O día seguinte. E vai Bueno. dicir mentras o forcan dille, é parte do É plan. parte do plan. É parte do É que lle vou plan. dicir, É que lle vou dicir. Voy a mandar De un feito, mensaje mentres... Non sei Daba se así, vedes... Damn you, O'Driscoll. Mire, vou vos facer Outro disco. unha sinal. Vedes Vai aquí ser despois eso, da vai ser ponte eso. de cruzáchedes. Vale. Hai como unha especie de patíbulo de pedra, vale, que está aquí. É isto que estou señalando. Sí, sí, aí va a non matar, ok. Vale, pois nada, que José colle o paquete, fajo o que queira, despois podemos saltar hasta a cena, se quer. Moi ben. José, a pregunta é, mentre eles están de traxes e demais, vale, nese tempo para non perder máis, eu entendo que ti recabarías información, non? Sí. Supervivencia. Super. Moverte entre as calles, falar coa xente. Non vamos a tardar falando aquí. Ti estás buscando a alguén. Alguén que probablemente xe se coñecido. Non che é moi difícil. Méteste na primeira tasca, pasas preguntas Xa veré, correspondentes. Claro, intento non chamar moito a atención, non? De, están buscando este man, por que? Por que coño un puto enano? A ver, se ves que tal, para chamar menos atención, podome facer isto. A ver, sorpréndenos. Como Mirius. Disguise, vas a facer disguise porque o tes por... Sabía, é que levas o mesmo muñeco que eu na partida que me fan. O sea, que cabrón. Increíble. Ai, vale, moi ben feito. Sí, pareceme moito mellor. E que forma adoptas? A que Humano. estudas? Ves un pola calle, o típico man que vai, que parece que está nun descanso despois de vir dunha embarcación militar nunha expedición a vai ti saber donde. A ver, nadie que sea que gesti de un militar ou así, non, alguén que non chame moita atención. Sí, sí, Que típico soldado un que anda por carteiro, incluso un carteiro ou algo así, sabes? Vale, un Algo de- carteiro. Sí. Un mensaxeiro que anda por aí. Exacto, mensaxeiro. Tobías o mensaxeiro. Vamos a decir. Tobías pies rápidos, sí. Tobías pés rápidos. Vale. Pois, como ben dicimos, non? Ti, a través desta identidade falsa, és capaz de recabar certa información. Vanche dicir que dirixas aquí. Voucho sinalar. Voucho sinalar se non son un melón, porque... Vedelo, verdade? Vedelo, verdade? Ese punto que está aquí. Sí, aquí. Vese. Aí. Diche que te acerques á calle dos licores. Tras unhas calles hai unha porta, un pequeno visor, non? Ali onde se suele atopar o home que buscas. Eso sí. Ao mellor non entras, que se che mirando. Vale, poderíame indicar a forma de entrar? Non sei, eu sei de onde se suele poñer o mapa, pero
Como chegar ali? Eso é algo dos gardas. Non sei- Gardas? Sí, sí. ¿Qué sitio es ese? Sitio onde van a beber, están tranquilos, como se fora un club. Ah, é un club. Vale. Que é solo de gardas ou é... Sí, claro, é unha movida que teñen ali eles. Teñen algunha clave ou así, pero non sei cal é. De feito, aquí digoche, ti vas a intentar averiguar durante o tempo onde eles están facendo estas cousiñas cos traxes, non atopas. Vas ter que pasar por ali e a ver que pasa. Porque non és capaz de dar coa clave coa que che permitirían acceder ao sitio. A ver, eu teño unha, pero non sei se é a do sitio ou é a que ten que dar el. Supoño que aquí A ti ten que teu dar primo el. dixoche, atópaste con el e dixlle isto. Exacto, a el. E daslle o saco. Que supoño que o tes. Sí. Moi ben. Vale, pues pues entonces intento ir ali. Vale, vas ti solo. Ou eu asumo que tes información e aquí permíteme a pregunta. Vas ti solo despois de que obteñas todo isto e estemos todos na mesma hora ou acompáñanche? No, o sea, eu isto perdo o resto do día recabando información e todo, mentras eles supoño que se preparan para ir a... Moi ben. En paralelo sería. Vas ti solo para esta cousa. Pues genial, vamos Sí. a activar a escena. Vamos a decir que chegas a esta calle, vale, a calle dos licores, seguindo as indicacións que che deron despois de distintos garitos e demais, vas a chegar a, efectivamente, o sitio, unha porta. Podes ver que antes chegou un man, ocultaste. Falta na parte de atrás para deixalo pasar primeiro, non para ver que é o que sucede. Asumo que faz así, se non vas para diante a chupala, ti aí me dis, ti és o jefe aquí. No, vale, a ver, se ves o que van a Ves entrar que, tal. ademais, hai Pois intento escoitar. Ben, ves que se vai a acercar á porta, dá uns golpes, abren o visor, e responde o outro detrás, 2. Abren a porta e deixe pasar. O de dentro dixolle 1, o man que Sí. estaba fora dixolle 2. Ben, Vou esperar un rato. A ver se Vale. ven outro máis. vamos a decir que vai a pasar un grupo duns cuantos. Son uns cuantos gardas, se xa vai un pouco máis bebidos. Vai aquí ao mellor ao club a feite ti saber facer que. Petan outra vez. Abre. 2. E dinlle un dos que está representando este pequeno grupo. 4. Abren a porta. Deixe pasar para dentro. Queres agardar un pouco máis? Ti me dis, agardas máis ou non? Que hora é? Han de ser... a 6. Quedan 2 horas para a cea. Vale, espero unha vez máis porque ahora teño unha dúda. Vale. Vai chegar unha persoa. Este xa Sí. non é un garda. Este parece unha persoa normal. Un home... Que Ok. color é a súa pele? Non é oscura. Non é tez oscura. Chégase. Abre outra vez o visor. 15. E que ha de dicir agora, José? 6. E abre a porta. 6. 6. Non vas a ver outra persoa máis. De que esperes 5, 15 minutos. Vale, vamos. Dai voltas á cabeza, dai voltas á cabeza. Foi 1, 2, 2, 4,
15, 6. Vale. Veña, va, intento. Vou de Tobías, Vale. Petas a porta. Peta Tobías na porta. Abre su visor. 7. 8. Peche o visor. Non che abra a porta. Ah, vale. Só entendo. Era 21. Volves a petarlle a porta. Volve, diche 9. Ora dime 9. 28. Peche o visor outra vez. Me cago en Dios. Outra vez te fallas. Vaite de aquí, carallo. Queres volver a intentalo? Tengo que darle unha volta a isto. You have lost connect. Nah. Eu xe vim a putear, da peor maneira. Ah, non é así. Martín, ti sospeitas tú que é? Pode ser. Vale. Só digo. Vale, Brocan, vamos a decir o seguinte. Ti non vas a facer a cea. Vou che dar o marxe de tempo para que podas pensar. O mago que non viñas a cea, Vai haber moitos momentos racistas. Pásaslo. Números que foron 1, 2, 2, 4, 6, 15. No, 15, 6. E logo foi 7. 6. No, 7 non o dixen. Sí, foi 7 Sí, e fallou. 7. E logo dixen 9 e volveu a fallar. Vale. Ti me dis, Brocan, que lo volve a intentar? Ou esperamos? No, ide. Fantástico. Vamos a decir que o vosso compañeiro Brocan perdédelo desde o momento en que, bueno, acordades como ides a establecer os días. O día, perdón. E os demais ides ir ben arreglados, unha pena que non teñamos o token cara a cea. Seguramente chegaríades antes por alá. Aí xa me decides vos, non sei con que anterioridade vos presentades á cea, pero vos me decides que é o que facedes. Xa de hai un tempo tedes todo listo, simplemente podedes ir mirando por aí as cousas que hai ou preguntando a xente. Que facedes nas 2 horas antes da cea? Ou fast forward a tomar polo cu? Vamos pa o castillo para ver a zona, non? De feito, poderíamos investigar o castillo a ver que se Por atopa. eso. Como nos dixo que podíamos miralo todo, Sí, correcto. literalmente dixo, podédelo mirar todo. Correcto. Vale, perfecto, pois vamos a decir que estamos en... Epa. Vamos a sacar o Duque Dei. Vamos a poñer esta escena que é un pouco máis regatada. E chegades a esta fortificación, non? Esta mansión que ostenta a castillo, vamos a decirlo así, pero que está ainda así moi ben fortificada, como se o seu dono estuvera en constante perigo. Chegades e, mesmamente, un dos servintes, un home chamado Xil, un home vello, fai unha pequena reverencia. Sí, podelles de explicar o arte que hai arredor destes cadros e demais, se o que queren ou que precisan. Vale. Hoxe temos aquí a cena co Duque. Donde nos vamos a... Donde vamos a pasar a noite? Enséñanos as nosas habitacións.
Oh, sí, por suposto. Como son invitados, non lles vamos a dar as camas do servizo, senón, neste caso, unha para invitados da súa correspondente casta. Dicho a ti, Lacalaos. Probablemente os teus compañeiros sexan o teu servizo. Eu non dixo nada, eu asinto que a cabeza Menos mal. Vamos a levar pos pasillos. Vamos a sinalar un cuarto moi ben preparado, recatado. Hai esculturas que, bueno, están moi ben traballadas. E a cama parece algo que, joder, supera incluso o da cabra de mimbre. A ver, era esperable. Correcto. Pero só ves unha cama, Lacalaos. Tus compañeiros, supoño que se caerán outras camas non tan boas. Porque di, pode dicirche que o servizo pode descansar co resto do servizo, ou cos cabaleiros en todo caso. Cos camastros que teñen ali preparados. Creo que xa o teño. Soplamo por privado. Para a resposta para cal, para 7 ou para 9? Calquera das dúas. E o sabes é para calquera, non? Porque xa sabes cal é o código. Claro. Vale. O sea, peor é dormir na intemperie, sabes? Ou fora. Ou, Sí, sí. Ou que guisar. Vale. Dixo que sí. Disney que sigo a cabeza. Moi bien. Vale. É un pouco puto, Claro. Pois foi... Vale. Pregunto yo ao mayordomo. Pódenos dicir un... máis ou menos como é a zona do castillo? Estilo... Que zonas están abertas, que zonas están pechadas? Oh, sí, por suposto. A maioría do día os gardas recorren calquera das zonas do castelo e súas inmediacións, e pola noite o mesmo. Van rotando as quendas cada 2 horas. Realmente, polo menos polo que eu coñezo, non hai unha zona moi aberta no sentido militar, entendo que se refire. Refírome a que zonas do castillo son accesibles para nos dar un paseo ou ir por aí. Sí, por suposto. Todo o que non sexa o estudio, os cuartos e as dependencias do duque e da duquesa, penso que teñen a liberdade. Non deberían de ter problema. Vale. Rowan, tírame percepción. Ok. Joder. É que menudo día, chaval. Perfecto, pois xa está. Non sei cal foi o básico que saquei, pero que pasou de 9, No, creo que tampouco tamén. Creo que antes sacaches como moito un... Sí, penso que por aí. 10 como moito, porque... Que triste. Bueno, chácache la mitad. Ás veces... Pero, a ver, eres humano, tes a inspiración que podes gastar, se queres. Eso é A ver, certo. saquei literalmente un 1. Sí, pero, é dicir, sendo humano, aí ten razón Martín, ti tes unha inspiración todos os descansos longos. Pode dicir, repito tirada. Non tes por que facelo agora, Claro, que non ves o... No, pero digo. Para que o sepas. Correcto. Nada, perfecto, estás escoitando o que vos están a decir. Un pouco molesto que vos traten como persoas de segunda categoría, máis cando fixedes moito traballo. Pero é así. Ben, Vale. e podería axudalos en algo máis? Feliz. Sí, estou... Teño curiosidade sobre o duque. Dixo que a súa muller está ben disposta. Quen é a súa muller? Conozo.
O sea, é conocido. Hostias. Teño que dicir o nome, non? Para eso pregunto. Sí. Rowan. No me jodas, no. A ver, que hostia, te mato. ¿Qué pasó? ¿Por qué se está descojonando el silencioso? Ex mozo de Rowan. O man, Julián, cando Rowan, di gallo. Duquesa Valcourt. Que este un momento pillado. Como? Eu acórdome deste señor en algún momento, sei cando... Pode ser que non o viras. Ao mellor ela casou con alguén que noblo de A por ver, alá. eso tuvo que ser algunha celebración, sabes, no momento ali na aldea importante, non foi, sabes? Non sei, é dicir, aquí podémoslo definir. Poderalo coñecer perfectamente. Pero a Claro, persona parecía que que viches aí, desde logo a ti non te recoñecía, pero nin de lonxe. Non, xa. E segundo, estaba chupado. É dicir, a persoa que ti coñeces ao mellor como moito ten, sabes, 40 anos. O que estaba aí? Sí. Este rozou 60. Ao mellor é a mesma persoa, pero máis chupada. Que melodrama hai aquí. Vale, cando di o nome, a duquesa Helena Valcourt, eu non sei como reaccionaría Rowan. Dase conta estes compañeiros. A ver, non creo que reaccionara peor sería se fora no momento, sabes, de entra pola porta na cena, así que entón me cago. Ui, que Pero- puto porco, Martín, Pero Man, A ver, pregunto. quedome helado, congelado, sabes? Digo, hostia, que mal trago, sabes? Que pasou? Dilo en alto ou dilo para ti mismo? En que de que te deches conta? Porque tes cara de haber caído en algo. Está ao servicio. Si está aí, acabo de decir Sí. o nome. Nada, Me digo yo, aplicaron. no, nada. Estou un pouco indisposto de momento. Va. Vai, ao mellor é un Eh, virus, porque a duquesa tamén está indisposta. No, digo yo... Oh, man. Bueno, pois... Non a recoñezo, así que non... Non é necesario máis a súa presencia. Vai atender... Sí, por favor, se incluso precisaran, intenten contactar con Amogo ou con, senón, a señorita María. Alguén do servizo pode axudales cando precisen, por lo tanto, pálenos, se o precisan. Moitas grazas. A vostedes. E vedes que se vai. Unha maneira moi firme. Me vai. Me Rowan, así tiñas que facer ti cando che digo que me presentes e tal. Mal rayo te parta Blacalabos donde me meteches. En donde? Aquí, ao Duque? Que pasou? Algún problema? Bueno, digamos que quizás para ti non, pero para min sí. Por qué? O que sea un problema para ti... Tardo un pasado Un en problema para común todos. para con esta duquesa. Como? Serviches antes debaixo da Duquesa? Bueno, Como de baixo? O sea, coño. O sea, debaixo. Non sirve ao lado, sirve... Se van as jerarquías, é claro. Sirve de baixo non, baixo. A Es, sorda bueno, da duquesa. baixo. Non é o mismo. A ver, non quería decir que Rowan estuvera enredado ca Duquesa. Ou Cabe- quizás sí. Miro para Rowan. pode que Claro. quizás non o entendas Blacalabos, pero antaño esa muller non foi Duquesa. noble. Follaste ta muller do Duque. Non creo que sea pertinente falar desto Na súa casa. Parolle Precisamente na súa casa. Dijo yo mentalmente. Follaste ta muller do Duque. non contesto. Me ca... Sabes, bótome así para atrás, apóllome nunha parede, bótome a man á cabeza. A ver. O Creo que Duque a sea de hoxe vai ser unha situación quizás un pouco incómoda para mí.
Pa ti solo. Espero que a duquesa veña a cear. Jesucristo. É un dios que da miña terra. Ah, é que fai Vale. ese Cristo. Matámolo. Que? Como? Sí, non vos falarei da miña religión por hoxe. Vale, pois hai que planear para eso. Aquí, se me É un, permitides... é un tema jodido, Black Calabos. Non te vais pensar que levo moi ben isto. Oh, Se no, fai falta rodoulle o axuda, eu corazón. axudo. Sin problema. É duro, Se me permitides a mención, aínda vos falta, se queredes completar a misión de Xendros, que vos axude, vos proporcione obxectos máxicos a módico prezo. Obter información do Duque, de momento non tedes nada. Quizáis un pasado onde a súa muller estuvo con un dos vosos compañeiros, ou non. Pero non é nada. Só vais á tumba. Vale. Deberíamos entrar no estudio do Duque ou na súa habitación. Imos acabar presos, eso que imos. Tranquilo, polas cousas que vin, non ten moita defensa mágica se tal para evitar hechizos no momento para protegelo, máis que nada. Non creo que teña algo para evitar que alguén entre de forma sigilosa ou especialmente cando o outro xa dixo que xa nos dixo as gardas dos guardias e demais. Seguro que Podemos nos estará tentarando. Nos estará poñendo a prova. Ti sabrás, coñeces o Duque? Pero, como entenderás, non rezalo polo seu ben tampouco. Claro que non, a mí dame igual. Pero refiérame. Ti ese Duque parece o tipo que nos estaría tentando a ver se lle roubamos ou algo. Non creo que nos considere ni siquiera un problema, un Peligro. obstáculo na súa casa. Ese orgullo vai ser que nos dé a ventaja. Así que temos que formular un plan. Vale. E planeas colarte no seu estudio, na súa cama. Na súa cama non. Non, habitación. Que estará a pensar o noso compañero? Que está pensando? A ver, Estás cubrindo. pollo ya man no hombro, Rogan. Como de ben te levas da caduquesa? Bueno, fai anos que na beso e... Ti crees que pode ser Digamos unha que non fonte rematou- fiable de información? Podrías chejar á cama da duquesa se distremos ao duque. Muller casada, non, por Dios, que te crees que son? Non digo No, que fagas nada, sino que Fales con ela, fales abrirche con conta. ela para sabes, rememorar vellos tempos e demais. En Tanto privado. menos sería incómodo. Por qué? Digamos Deixo- que non rematou moi ben, e non me fai moita gracia falar disto. O sea, que foi ela quen che deixou a ti. Non, momento. tampouco foi así. É o momento de cerrar estas heridas, Rowan. E deixala cas ganas e marchar. Deixa... Non ves un motivo tampouco para facer Non. eso. Pero é un momento para darlle cierre a este asunto e poder ir máis pa diante, deixar un peso detrás e alcanzar os obxectivos que te poñas na tua vida. Eu estaba ben hasta entrar por esta porta e escoitar esta... E os camiños nome desta señora. sempre están cheos de obstáculos que debemos superar, e este é o teu obstáculo. Oxe, mentras nos distraemos o Duque, ti irás ca duquesa pa súa habitación e buscarás información. Creo que non entendes, non estás escoitando nada do que estou dicindo, pero bueno. De feito, podería Eu fingir que entendo, se doulle un equivocou. abrazo a Rowan, eu entendo.
Tranquilo. Estamos aquí por ti. A veces Todo vai salir ben. A xente máis inteligente é máis estúpido, pero bueno. Ora, Elara, ti máis eu temos que distraer o Duque. Eu repito que é como o peor plan posible o que estás facendo. Todo vai salir perfecto, ti tranquilo. Confía. Ti tes o suficiente habilidade como para sacar isto adiante. Eu confío. Para algo che lixín como o meu guarda. Eso é certo. Eu vexo Ti saberás, potencial en ti, Rowan. A mi inteligencia 7 saberei. Non vai por inteligencia, vai Sí, por sí. carisma. Claro. Bueno, mellor que menos un. Como a miña inteligencia. Como ben dixemos antes, Rowan fala mellor coas armas. Transmite mellor os seus sentimentos cos Rowan, puños. son. O Juan. Ahora porque teño tilde. Ahora sí. Rogue One, Porque dixo Rowan. que película de que Star tiñas- Wars. Dixen Rowan ou Rowan. Dixeste Rowan. Dixeste Rogue One. Ah, pois a mellor foi unha pinza. Rowan. Vale. Entonces, Rowan. tía máis eu, Elara. A ver, se vamos a... Como de boas palabras eres, Elara? Eu podo falar de calquera cousa, outra cousa que este ben. Podes seducir o Duque? No, de eso non sei nada. Eu E ti podría podelo seducir? É o que estou pensando. Podría eu seducir o Duque? Eu creo que a mellor sí, a mellor vaille ese rollo. Podemos intentalo. No, pero disfrazado de ti. Pero estes están se escoitando así mesmo. Sabes, eu quedaría con cara de pensando en plan de que carallo está dicindo. Eu podo Jesus. obter a apariencia de outras persoas. Si, ata aí chego, pero por qué? A ver, se o Duque está casado, supoño que lle gustarán as mulleres. A mellor gustanlle os, non sei, os muñequiños de madeira. Sí. E quere que xogue alguén con el os Playmobil. Que son os primos. Pois son os muñequiños que hai nesta terra que os rapaces teñen cando son pequenos, feitos de bueno. madeira. Aí vexo o negocio. Vale, Claro. pois mir, tranquilo, xa, se non sempre podemos tirar do orgullo do Duque para distraelo. Dicir se ten algún objeto increíble que nos pode enseñar. Que nos enseña a súa colección de arte. Algo así. Ese é o plan. Podemos ir hasta a cena. Pregunta, vale, isto está ben, pero non estou entendendo a parte na que alguén se cola e... Quero dicir, quen se vai colar e que vai roubar. Mira, Vas ti a vas colar a ti. colar na habitación. E que teño que buscar? Ah, duquesa. Notas, cartas ou calquera cousa que poidas. Non fai falta que as robes, con que as vexas e as leas chegue. E se non, falar ca duquesa a mellor sempre dá algún Sí, beneficio. ou falar ca duquesa e preguntarlle cousas. O teu marido como leva o tema de reinar por aquí? Goberna ben, ten problemas de goberno. Quen son os seus enemigos? Hai rebelións, pero claro, non podes facer Debe todas cartos. esas preguntas seguidas, porque senón vou ter que ir contigo e ir invisible e darche mensajes mentalmente. Como se chama o man este narigudo que lle di o man Tirano de tirano? verdade. Vou ter que ser o tu tirano. O peor é porque entendín. Eu creo que me estou perdendo bastante nesta conversación, Vale, e Lara, ti podes... É que Entreter ao eu tipo non podo este, estar podo nos dos intentalo. lados. Podo intentalo. Vale, Podes Ai, fixar unha se estivera ilusión Brocan túa. aquí, se estivera Brocan. No, non podo- volver invisible. Na non ves, é que oscuridade. facía falta Brocan, non Que quixo ir. putada, Podemos todavía ir a buscalo. Podemos ir a buscalo, ainda estamos a tempo. Veña, vamos a buscalo. Vamos a E facémolo buscalo, pan, rápido. veña. Vaya fillos de Vamos puta rápido. que se separan cando estaba todo planexado para Vamos, que todo o equipo vamos a buscalo funcione. rápido. Eu mordendo unhas uñas así en plan, pero como que non vai ir? Como que non vai ir? Vamos busca a rápido, Brocan. veña, salta Méteme na José, taberna rápido, salta José. méteme rápido na taberna. Brocan. Méteme rápido na taberna, quero salir. Vamos a ir- Quero quedarme ali. Molaba, Vamos a porque ir además co Brocan punto. pode ir con Vale, Gabriel. vamos a cambiar o momento na escena onde estades vos aí en plan, joder, pero aquí había que ter a Brocan. Gabriel, ti con Rowan, xa viches.
Querenche meter en certos faldóns, polo que estou ouvindo. Sí, a ver, pero non vai a salir como eles pensan. Eso dijo eu. Porque non vou encontrar o meu personaje. Claro, por suposto. Bueno. Por suposto. Claro, pero nós non sabemos o que che impide, entonces nós... E non me escoitastes. Eu escoiteiche dicindo non saleu ben a cousa a última vez que vin. O sea, bueno, pero creo que aquí o que é un noble, digamos, que é un pouco espabilado, que sería Black Adams. En canto me estou negando, lle explico que non me están entendendo. Se el sigue pa diante, ten que asumir as consecuencias de que o que pon o seu nombre despois en peligro é non eu. E non vou a torcer tampouco, sabes? Un tema mellor que non entende ahora mismo, que non me preguntou e de repente Eu asumo. improvisa en miña contra, sabes? Así me gusta. O sea, esto creo que vai salir un pouco mal. Así Bien, me que gusta. vayan Vamos a ir por todos para a cárcel, eso que querías. Claro, é que eu avisei que iso non, tío, no, creo que vamos a acabar na cárcel por Eu isto. non vou ir a cárcel. Eu asumo, tranquilo. Eu vou pasar a noite bebendo ali, cos Bebendo guardias. Madre mía, chaval. No, un broca, club selecto. Volves a Un petar. club selecto. Pero esta vez, escoita, esta vez sin disfraz, Esta vez vou como enano. Como broca. Vai como home. Para que non sepan que é o mismo gilipollas que estuvo golpeando. Exactamente. O que leva ali 8 horas dando voltas. Desliza o visor. 20. 5. Abrenche a porta. Dentro podes ver unha taberna onde a maioría de persoas que hai aquí son principalmente gardas. Outros son viandantes, igual que a ti, que se colaron aquí porque ao mellor teñen algún compañeiro dentro, están facendo algún que outro negocio, ou vai de ti saber calquera cousa. O ambiente está completamente cargado con fume. Non sei se algunha vez cheirache o tabaco, pero ole moito. A ver, sí. Sí. Sírvense distintas pintas en xerras, que bueno, algunha vez foron xerras, agora apenas son translúcidas. En unha das mesas podes ver como hai un home esperando, agardando. Ese home, que non ten o casco, é aquel cabaleiro que o teu primo che dixo que viñera, porque a súa tez oscura resalta sobre todos os demais que andan por aquí. Es negro. Vale, está tomando algo. Está tomando algo. Vale, vou a barra e voume pedir algo. E voume acercar ali ca bebida. Voume sentar. Es que se che queda aí. Está bebendo nas súas cousas. Podes fijarte que levanta a cabeza e se che queda a mirar. Desculpe que me sente aquí. O señor Gildeon asumo. Así é. Son eu. Vaya día, non? Está un bo día para... Un día negro para mover cobres. Si que é. Si que é, si. E usted é? Eu chamome Colgar. Moi ben, Colbert. Non sei se lle parece dar un paseo por ali. Que polo menos facemos que o día sexa un pouco menos negro. Sí, non teño problema con eso. Ves que colle que estaba a beber. Bebe un grolo, un bo saque, O fago mismo. ponse a capucha e vaise pola porta de atrás. Vaiche a conducir totalmente en silencio. O único que vas a escoitar son os pasos das rúas, a xente na distancia, e vas vendo como che vai metendo por distintos callejóns hasta chegar a unha zona apartada dos muelles. Hai un caseto, nada, típico caseto que do que nadie e ninguén sospeitaría, onde o home accede, pídeche que agardes fora. Durante uns momentos parece que está agarrando algo. Vale, eu quero, mentras darlle unha ollada ao redor sin para pivotar un pouco que hai por aí. Moi ben, moi boa ollada, porque vaste dar conta, vale,
que acabache de levar ao que sería unha parte de atrás, unha especie de almacén donde cargarían os explosivos. Vale, podelo ver por distintos detalles que hai nas cercanías, nos distintos señas, símbolos, bueno, sinais que topas por aí. Vai a saírche de aquí o señor Gilden, vai ter unha caixa na man, vai esperar por súa bolsa de, vale, agora o que tiña pactado. Tes... sí. Un momento. Vou a mochila dun pano saco a caixiña que me dou o primo. Aquí está. Non se abriu, verdad? Non, tranquilo, xa eu mesmo me encarguei delo. Vai che dar a caixa, vai traer a saliva. Tens que ter moito cuidado con isto. Eu non me aveniaría moito coa caixa. Non nos vimos, vale? Moi ben. Garda a bolsa unha especie de mochila e vaiche conducir por os mesmos camiños ao revés, que non te perdas. Ides entrar outra vez á taberna, vais sentar ali e dixe que eres libre para marchar. Vale, pois volvo e agora iría dirección ao carro. Vale. Xa, intento aislar ben o produto e tal, tapalo ben para que non se mova moito, e gardo na mochila e despois sí que xa... Que hai na caixa, Broca? Dixéronme que non abrira, pero eu entendo que é explosivo, algún tipo de pólvora. Pero un momento, eu cos conocimientos que podo a mellor ter polo que me... O sea, sabendo que é algo explosivo, dicíndome que non o mova moito, podería saber que tipo de explosivo é. Sen abrilo, complicado, porque eu podo che dicir que é un explosivo e un petardo. Claro. Podo che dicir que hai pólvora e sigue sendo un petardo. Sabes? Como o ves sen abrilo, sen examinalo, sen botarlle un detalle. Ao mellor é un artefacto e o explosivo non hai pólvora de por medio, é algo arcano. Claro. Podería sabelo, sí, perfectamente. Non o sabes. Hasta que non abra a caixa, non o sabes. Non tiña olor nin nada. Parece que estaba suficientemente ben guardado como para que esta persoa pudera sacar destraperlo. Xa che digo, a ti dache na nariciña de que este man sustrouxo, o sea, sacou isto da brigada onde traballa, e por a zona onde estabades freto donde usan ou gardan os explosivos. Anúnciano ben para que non acheguen o lume a esa casa, a ese tipo de recinto, vamos a decirlo así. Sí, me vou cambiar isto. Vale, pois nada, a ver, non vou abrir. Vale. Vou cambiar isto. Vamos a decir que te dirixes a esa mansión, vale, a mansión do Duque, para que se os teus compañeros non teñen que ir por toda a cidade, sexa eu vou por un lado, os outros van ao mesmo sitio onde estaba e logo vai a ter que volver conxuntamente. Por lo tanto, vamos a decir que son as 6 e pouco. Aquí a pregunta: vos non lle dixechedes ao servizo cando chegachedes alá que Broca non se iba a presentar, simplemente dixerestedes con Broca, non se presenta a tomar polo cu, non? Xa anunciaredes na propia cea. Claro. Vale. Pois... Sempre hai que deixar marxe de maniobra. Pois só sair e de saber a toparvos con Broca, porque ele está volvendo. A menos que Broca me diga, no, vou totalmente sigiloso, son unha sombra. Non, a ver, vou cara ao carro. Claro, manche ver. Onde está o carro? Aparcado. O carro está dentro. Onde? O carro está dentro da mansión. O carro ten aparcado ali. E a pregunta é, vas a ceder coa caixa pasando por todos os garras ao carro? Home, non me están que eu sepa. Dixo que cando viñamos de... Tela na mochila, claro, que estabas aí contigo.
Non a deixaches Claro. atrás. Vale. Exacto. O sea, máis daríame conta se fan un registro ou calquera cousa das persoas que entran. A ver esos gallumbos. Como? No, en principio tedes a sorte de que confiaron nos papéis que trouxéchedes. Non che van a facer ningún tipo de registro. Por eso mesmo. Tanto, tes a sorte de que estás dentro do recinto da mansión. E ves os teus compañeros despois de que gardes as cousas no carro. Venche eles sair do carro. Entendo que sí, máis Black Calabos enseñoume o do compartimento secreto e todo. Correcto. Pois... E veño de metelo aí. E cando os vexo, pois digo, xa está listo. Eu xa teño o meu. Tedes todos xuntos. Vale. Vos A ver. me decides. Broken, Que pasou? vas te vir á cea. Vou ir á cena, así vestido. Se fai falta así. Vexo problema, pero bueno, non sei se o Duque lle agradará estar entre xente tan humilde como podo ser eu. Non creo tens unha que- roupa limpa? Ainda que sea igual, pero limpa. Non creo que haya roupa igual. Eu estou ben así, pero bueno. Non estás que- ben así, non. Roupa limpa, polo menos. Limpeino. Prestidigitación. Sí. As miñas manchas de humildade. Os meus recordos. Está full limpo ahora. Os obradoiros. Quería graxa. Vale. Agora pensarán que te arreglas como un metrosexual. Un que? Vale, ahora. A cena é en breves. No, pois Ese é o plan. está ben, eu veño con fame. Moi ben. Este é o plan. Hai que conseguir que o... Hai que distraer o Duque para poder colarnos no seu estudio. Hai que distraer ao Duque para colar o seu estudio. Sí. Así de absurdo sona, así de absurdo é. O sea, podemos colarnos tamén de noite, se prefieres. Pero No, no, probablemente a ver, este el por aí. Os gardas e todo. Tamén pasa para Como Claro, a algo. situación dos gardes que nos dixo o man. Cal é a situación dos gardas que nos dixo o man? Eso estás me preguntando Sí. a mí, entendo, non? Dicho que cada 2 horas fanse rotación de turnos. Cada 2 horas cambian os turnos. Fan a rotación. Como vos, o campamento, cada 2 horas Sí. cambia. O sea, que esa é a nosa ventana. Temos 2 horas. Como 2 horas. Cada 2 horas cambian O sea, os turnos, non están 2 horas Sí, cambiando os coño, turnos. pero joder. unha... Non, me refiérome. Cando cambien o turno, van a volver a revisar todo. Ah, Supoño que non están nun sitio quieto, senón que no, van no, rondando. no. Van rondando por aí. Entonces, cando pasen a zona, non van a volver a mirala hasta que non toque. Asumes. Asumo. Eu asumo sempre. Ese é o plan. Ti como ves? Como designas? Bo plan. Parece un bo plan. Vale. Eu desenvolvo-me. Mas con esa capa, carallo. Vale, pois eres ti o que se infiltra. Vale, podo intentalo. Se me ven, pois intento fuxir, esa está. Salto por unha ventana ou que sexa. Sempre podes decir que te equivocaches de habitación. Sempre podes levar unha botella de viño e dicir que te emborrachastes moito na cea.
crimes, o descoñecemento dun crime non exime o seu cumplimento, Eso Non, sempre. pero é máis fácil buscar unha solución. Vos Ou se non fago invisible. Pero Brocan xa é invisible na oscuridade. Entón non ten problema ningún. Sí, brutal. Para os que teñen Dark Vision, eres invisible. Xan, pero que van a estar Vale, Todo. agora. Todos semi-elfos, os gardas. Imaginaste. Mas pode disfrazar de guardia tamén, o sea... Podría ir Aí, facer unha pues ronda está. por aí, Sí, sí, Disfrazado de Sam, vale? perfecto. Eu confío nas túas habilidades, Brocan. Sei que o vas conseguir. Vale, pero... Por que no despacho? Tan aí algo que eu non é... Non o sabemos, pero o despacho é onde pode haber. Outra cousa é a súa habitación. Ali temos outra gente que o mellor pode chegar. Creo que non entendes eso que dixen antes. Tranquilo, Rogan, non me refiero a ti. Pois menos mal. Eu podo me filtrar na habitación. Da duquesa ou do duque? Espera, que aí xa me quedei un pouco rayado. Nas dúas. Home, As digo dúas. eu que comparten habitación. No, Dixo eu. a nobreza non sola Sabes? compartir a habitación Ver. nesa época. No, pero esos son as noblezas que se casan por matrimonio de conveniencia. Nadie dixo que isto non o fora. Coño, casouse literalmente cunha plebeya. Que conveniencia hai en casarse cun peasant? Nadie dixo que fora plebeya. Ah, Sí? Por qué? Gabriel dixo que era, o sea, Sí que Rowan dixo que era plebeya. O sea, Así antes que, eran- mira como o paso por acá, así que. Está escrito. Porca. está escrito, está escrito, está escrito. O sea, A mellor era enganoute, non o era. Pouco difícil que me enganaran eso. Non o sei, se criaron xuntos, non o sei. porque se é do mesmo pueblo. No, a ver, non se criou xunto. Quero decir, Bueno, viviron no mesmo pueblo. si unha temporada larga na que viveu no pueblo. Aí o tes. Foi miña superior directa capitana do regimento no que servín. Ulala. Merda. E, a ver, non se ofenda senón que Blacalabus, pero hoxe en día sigo yo profesando lealtade. Que non me escoitara antes non quer decir que cambie a realidade. Non é que non escoitara. Eu pensei que se ignoraba hubieras caído ante os meus maquiavelos planes. Non son moi Pero cultivado, señor Blacalabus, pero non son estúpido. Vaya. Moi ben. Confiamos en Brocken. Vamos pa cea. Hacía. O señor Brocan vai ir vestido así. Sí. Non o arreglou Martín. O sea, está... A ver, Ahora que está sigue limpio. Argentado. precipitación. Está limpo, Está decentado, está limpo. claro. Ben, antes de que cheguen as horas a ir á cea, porque eu entendo que estades preto, estades facendo os preparativos, un pequeno servizo vai andar por aí para facilitarvos, para comprobar que teñades o protocolo adecuado, é dicir, as roupas adecuadas para acceder, porque sería algo moi tortuoso que o Duque vos invitara non vos descorrectamente. Por tanto, vai pasar algo moi curioso. Vai vos a chegar o señor Sil unha hora e 10 antes, o sea, decir así, vais a vos a quedar mirando. Sí, por favor, teñen as súas roupas listas e vostedes están preparados, pero non vexo que o seu compañeiro, o señor... E se queda mirando a Brocan. Señor Brocken, non podemos atopar na cidade un traxe adecuado para... El. Para
a presencia do Duque. Vedes que hai unha muller do servicio. Pois, non se lle pode deixar, o Duque dixo que había que deixarlo, non se pode, isto non... Moi ben. O protocolo Pode non quedarse non na súa habitación. Parece ben. Poderemos lle levar unhas boas gachas se o precisa ou... Non atopou traxe, así que non merece comer. Deixeno estar, non o molesten. Ben, se vostede incluso di parte do seu servizo pode axudar a dispoñernos os pratos. Parécenos correcto. Mira, dijo yo mental a Brocken. Eso parece aceptable ou mando a tomar polo cu. Mando a carallo, non vou a poñer a traballar a servir ao... Pero eu son eu invitado. entendo, o Duque é unha gran persona e ten moito poder. Pero este sigue sendo o meu vasallo. E non me gustaría que se puñera a servicio de outra persona diante da miña Se presencia. Podería solo servilo a usted. Así se sinte máis cómodo. Facilitaríamos os... Sí, eso sí lle gusta. No. A miña opinión... Moi ben. Brocken, retírate a tua habitación. Como Compartida. guste, señor. Bueno, compartida da igual que sea, pero a habitación. Somos 13 na habitación. A habitación... Bacalao. Que ten aí as paredes de pedra, hai un camastro, en plan, joder, puto cabrón. Bueno, Haber pedido as gachas, tío. Non hai porque gato. así lle iban molestar e non se podía infiltrar cando quixera. Bueno, É duro, é duro. Quedaste Pois sin vamos. gachas. Eu levo unha botella de viño pa darlle ao Duque. Sí, pero antes de que procedan, as servintas vamos estar dando os seus retoques. É dicir, van poñer un Que punto sí, por que ali, fajan o que me... tal, Eu esténdome aí, que me boten os... especial. Incluso Calabos ti, porque eres de realeza, para eles eres unha parte Sí. de realeza, non? Nobreza, a fin de contas. Vas ver como collen maquillaxes en pó, con algún tipo de base en plomo, sabes? Para que... Sí. Poñenche Tío, máis es blanco, horrible, tío. colorete, en plan, No, aí perdes anos de vida, joder. pero... Jesucristo. Ponche así todos os lados, vedes como Blacalados está blanco completamente de un lado para outro, non? E incluso a... Bueno, vou aguantar non rirme dele na súa puta presencia. sabes? Hostia, pero a todos, xa vos digo, ao mellor vamos a examinar con lupa o traxe, que tal, que non sei que, tanto el Lara como Rowan, pois como sodes como cabaleiros, pues, non? Porque entrades así con esas roupas a clériga persoal a servicio Sí, pero de somos, a ver, sigue sendo, sabes, campesinado, plebeyo. Sí, tío, por que hai. suposto. Eles aquí teñen que estar como honor e... Calaos. De feito, Ai, vamos a dar un pero moito que- texto do protocolo, non? Si, a culler esta pequena para tal, ojo isto para o peixe, e non miren Ah, non me directamente aos ollos do duque, mentras come. Voulles dicir... a ver, é simple. Vai de fora para dentro. Para comer, normalmente. Fora para dentro. Sí, correcto. Mesmo. Ahora cando que insulto teña costumbre facelo ao revés, pero... Non, home, Este país está moi duro ca cuchara. Ben. Pero é risas. A parte graciosa, Claro, eso es- a parte graciosa con todo o que estou preparando é que idesme facer unha tirada, é dicir, estamos dando moito texto agora mesmo. Sí, non me acordo, sale a mitad. Un millón de protocolos que tedes que facer nunha etiqueta que vos ao mellor non estades acostumados. Non sei Blacalados se o ten, vale, pero o que vai a pasar é que mentre estemos na cena, Válido. ides a intentar ou a ter que sacar ese protocolo a relucir con unhas cuantas tiradas. E van a ser historia. Xe vos vou adiantar. Tamén. Pode estudiar. Sí, non sei, Blacalados, ti a túa parte de nobreza podeche axudar a que ou tiñas máis fácil ou tiñas vantaxe, vale? O sea, Tirar unha performance. perfectamente, porque aquí do que vos van contando ti tes o básico, non? O que se utilizan a todos, pero para esta persoa en particular é como super meticulosa e exixe que se entende unha maneira ou outra, Sí, que sí, teña que é comer un- así, sabes? unha Hai maobo, steps eu entendo. a maiores, hai pasos a maiores, hai
máis traballo de por medio. Ben, cando está todo preparado, mentre os mellorditos preparan, hai unha destas serventes, unha muller que empeza a lavar a porta de Blacalabos. Como este grandioso señor de tal reino pudo vir aquí, vostede moi fermoso, empeza a tirar das beiras. Oh, Quen é esta señora? É moi descarado Os isto. serventes. Non é tan descarado no sentido de buah, quero me comer o cu, pero, sabes? No, pero quero dicir, é descarado que esta señora acaba de velo ahora mismo, o sea, Estaba dicindo, é tratamento VIP. É tratamento VIP, sí, correcto. Vale. Correcto, é tratamento VIP. No, ademais, cando é un nobre, pois ás veces fan Então, quero dicir, non me preocupo de que aquí están intentando meter baza, ¿no? Eso xa, como tío vexes. Ao mellor sí. Quero tirar un averiguar intenciones, tío. Insight, tírame insight. Sí. O sea, estou un pouco nervioso como para deixar todo isto. Ao final aquí eu teño fantasía. Bien, por fin, joder. Vamos a decir unha cousa. Ti sabes que os criados de aquí probablemente sexan os fillos familiares ou un servizo que leva adicándose toda a súa vida, xeracións traballando única e exclusivamente para ser servizo, ou literalmente son os familiares de nobles menores que van a aprender modales. Eso é algo que se facía dentro da nobreza, vale? E de feito esta señora ten pinta de que de sus casos. As súas intencións están ben claras, Rob, están ben claras. O vello parece que ten cartos, a señora di, se me caso con este, ao mellor aquí... En algún momento intento facer un sutil contacto visual con Blacalabos e facerlle que no a cabeza. Vale. Vexo eso e díjolle: moi agradecida, señorita. Pero yo soy gay. No, eso. Hoxe na miña mente solo pode estar a cena co Duque, lamentablemente. Pues casi era. Solo pode estar o Duque. Dios. Vale. Noutra situación mellor pudera ser, pero hoxe non. Collo llamando e un bico. Faz eso, mi má. Sí. A señora hai un corazón. Notas llena tier máis o pulso, acelérase. E parece que non di nada, como que sí, moitas grazas. Me necesita para algo, estarei a súa disposición. E ves que se bota para atrás. Pero logo aquí dices ver alguén, outra persoa por detrás, alguén que vai como unha escoba de man, que vai barrendo por onde pasades, por lixo, que un home xa moi vello, ten unhas roupas moi humildes, moi vello, empeza a barrer por detrás vos para limpar todo o que vos puxeron en riba, moi vello. Sí, moi vello. Señor, non sei se vostede pode me apartar un momentiño, se lle fai boa gracia, para que me deixe limpar. Claro, home. Este tipo de edificio é moi vello e ás veces hai esquiniñas que eu non dou como aquela vez cando o Duque se apartou de aquí e casi cae. Eso, terrible. Eso non é nada así. Botolle unha prestigitación rápida para axudarlle. Moitas gracias, señor. Maxia é increíble hoxe en día, La de ser mago iba a estar no outro lado. Sí. Como aquela vez donde un mago da corte. Conteme. Interesa a palabra do Claro, agarro así do ombro e vou indo axudándolle a limpar con prestigitación mentre me vaya contando e... Pois... Ti conta, vaya contando. O mago da corte é un home moi precavido. É tamén moi curioso por o que din aí as xentes. Non sei por que hoxe non estaba presente, pero seguramente nace a este. Houve unha vez que eu estaba limpando, o típico que teño que fazer eu aquí, e o home botoume fora. Estaba preto da habitación do Duque, porque a duquesa non pode acceder á súa habitación.
como é lógico, solo poden enseñar. Claro, decoro. E entón, claro, estaba limpando isto a cinza que vai dos zapatos dun lado para outro, se cola por debaixo, e eu vixen por barrio por abaixo, e berroume para fora. E agora sempre pido permiso para facer o barrero cando este aí diante. É dancho. Como que é ancho? Non sei, bueno, o mago No, se che dan o permiso. A ver, de vez en cando. Ou se non, bótame. Agora usted é un. Empeza a barrer outra vez. Vale. Pois moitas grazas polas historias. Eu vou Nada, señor, o que queira, o que queira, aquí estamos para servir. Entón, Ei, amigos. Vai haber un mago toca pelotas na cena. Así que hai que ter cuidado co que facemos. Co que se di. Sí. moi ben. O mago. Eu penso que a cousa importante vai estar No estudio. no na habitación do Duque. Entonces, mando un mensaje a Brocan e digolle o importante é a habitación do Duque. Eso onde está. Non sei, non sei, pero que busque. Ben, pouco despois de que falades, son uns 5 minutos antes de acceder, vamos a levar, ser acompañados por 4 servintes moi ben arreglados, recatados e preparados para dar un excelentísimo servizo. Levanvos a un salón ben grande, abrenvos as portas e preséntanvos diante do que é a xente que xa leva ali un pequeno anaco. E vámoslo deixar xusto aquí. Por qué? Verdad. Porque ides a ver 3 figuras: a do Duque, a deste mago orondo e Rowan. É a duquesa. Vas a ver a duquesa.